Bueno, pues boa tarde. Moitas gracias por vir. Vamos a comenzar un pleno ordinario. Saudamos os membros do grupo municipal, tamén a toda a xente que a través do medio telemático nos está observando e tamén saudamos as persoas que de forma presencial están aquí hoxe no salón de plenos. Ben, pois vamos a comenzar co primeiro punto que non hai acta, vale. Entón, o primeiro punto é a modificación de créditos. Cando queira, señor secretario. Proceder como habitual ao ditame da Comisión Informativa de Economía e Facenda de forma resumida, leo completa. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 03/2022, expediente 559/2022 do orçamento en vigor, na madeira de suplemento de crédito, financiado con cargo ao remanente de tesorería resultante da liquidación do exercicio anterior, como segue a continuación. Suplementos en aplicación de gastos. Leo a partida, a descripción e o que se suplementa. A aplicación 151/600, adquisición de terreno dotacional, modificación que se propón 700.000 euros. Na mesma aplicación orzamentaria, solar confraría, modificación que se propón 45.000 euros. Aplicación 153/619, ponte de Febe, modificación que se propón 20.000 euros. Na mesma aplicación, preparación aparcadoiros, modificación que se propón 15.000 euros. 1532/619, Rúa Leandro Cucurni, modificación que se propón 200.000 euros. Na mesma aplicación orzamentaria, modificación que se propón da reposición de beirarrúas e eliminación de barreiras, 45.000 euros. Na aplicación orzamentaria 160/609, as siguientes actuacións: Parque en Vilar, modificación que se propón 30.000 euros, equipamentos, parques e prazas, modificación que se propón 35.000 euros. Segundo, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 03/2022, expediente 559/2022 do orzamento en vigor, na modalidade de crédito extraordinario, financiado con cargo remanente de tesorería resultante de liquidación do exercicio anterior, como segue a continuación. Créditos, aplicación orzamentaria 160/639, saneamento en RIL, modificación que se propón 175.000 euros. Aplicación orzamentaria 170/622, Canceira, modificación que se propón 175.000 euros. Aplicación orzamentaria 342/639, Grada Campo da Marosa, 300.000 euros de modificación que se propón. Terceiro, esta modificación financia con cargo remanente de tesorería do exercicio anterior nos seguintes termos: aplicación económica 870.00, remanente de tesorería para gastos xerais por un parte total que son 1.760.000 euros. Ademais, queda acreditado o cumprimento dos requisitos que establece o artigo 37.2, apartados A e B do Real Decreto 500.990, 20 de abril, porque se desenvolve o capítulo 1º do título 6º da Lei 19/1988, 28 de decembro, regulador das facendas locais en materia de orzamentos, que son os seguintes: A, o carácter específico e determinado gasto a realizar e a imposibilidade de demoralo a exercicios posteriores. B, a insuficiencia do saldo de crédito non comprometido na partida correspondente, que deberá verificarse no nivel en que estea establecida a vinculación xurídica. Cuarto, despois deste expediente ao público mediante anuncio insiro no boletín oficial da provincia polo prazo de 15 días, durante os casos interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o pleno. O expediente considerase definitivamente aprobado se durante o citado plazo non se presentaron reclamacións. En caso contrario, o pleno disponerá dun prazo dun mes para resolvelas. Moi ben, moitas gracias. Unha cuestión de obras, don Ramiro, cando quer. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pues traemos aquí esta modificación de remanente de tesorería. Dicir primeiro que antes de nada que bueno, pues temos a sorte de poder dispoñer destes cartos gracias á boa xestión económica que se fixou no Concello nestes últimos anos, senón evidentemente pues, non sería posible pues, sacar estes cartos que temos aí en tesorería para poder facer estas obras. E paso un poquinho a explicar pues, cada partida a que vai destinada. A primeira partida que falábamos de adquisición de terreos dotacionales son unhas fincas que estamos negociando cos propietarios na zona do Vista Alegre. Queremos adquirir todos aqueles terrenos, xa se fixeron a modificación, complementase con máis cartos para poder compralos. O solar da cofradía é o solar que temos aquí á entrada do pueblo, onde se vai facer un muro, onde se vai decorar un muro de entrada onde estaba a antigua conserveira, un solar que é da cofradía, e bueno, vamos a intentar negociar con eles para poder adquirirse ese solar e poñelo en valor. Con respecto á ponte de Febe, pues, a ponte esta que baixa por Eijo Garay, tamén queremos facer, bueno, darlle unha singularidade a esa ponte, unha ponte que, bueno, pues, significa moito para o pobo e queremos pues, tamén poñela un pouco en valor. Preparación de aparcadoiros, bueno, todos estes aparcadoiros públicos que temos polo pobo, pues, tamén necesitan pues, un pouco de adecentamento
e deixamos 15.000 euros para poder facer eso. Con respecto aos 200.000 euros que deixamos para a rúa Leandro Cucurni, como ben saben, ahora están traballando aí na antigua fábrica de Gres, estáse falando co propietario do solar pois para que chegar a un acordo con el para facer unha cesión e poder ampliar esa calle. Deixamos 200.000 euros, entendemos que é máis que suficiente para facer esa actuación e esperemos darlle unha peculiaridade tamén a esa calle. Con respecto á reposición de beirarrúas e eliminación de barreiras, deixamos 45.000 euros. Xa estamos fixándose moitas actuacións en aceras, sabemos que hai aceras que ainda necesitan de máis intervencións, e por iso deixamos estes 45.000 euros para seguir mellorando o que son as aceras de Burela. Parque de Vilar, deixamos 30.000 euros, un solar que temos ali en Vilar, vamos ainda antes vendo un poquinho toda aquela zona. Vamos intentar facer un proxectillo para poñer en valor aquel solar. A verdade que ten unhas vistas moi boas desde ali, desde a zona de Vilar, e intentaremos tamén poñer en valor ese solar. Equipamentos de prazas, parques e prazas. Os parques e prazas sempre necesitan unha serie de inversións, hai cousas que teñen deficiencias, e pensamos que con estes 35.000 euros podemos solucionar todos esos problemas e incluso facer algunha actuación en algún parque ou algún xardín. Con respecto ás obras realmente, digamos, máis importantes ou máis chamativas, temos o saneamento do Ril. Había un proxecto feito xa fai anos que non foi posible levar a cabo. Volvemos a refacer outro proxecto con poñendo o bombeo noutra zona que non é posible poñelo, xa que no anterior proxecto onde se quería poñer non se podía facer. Está o proxecto finalizado e son 175.000 euros que esperamos solucionar todo o problema de saneamento na zona de Ril. Outro compromiso que tiñamos adquirido, neste caso coa protectora de animales, que é o tema da canceira. Deixamos 175.000 euros, entendemos que é un presuposto suficiente para facer unha canceira moderna e que poida cumprir con toda a normativa para ter ali os cas e os gatos que queden abandonados. É dicir que estamos tramitando un plan especial para aquela zona. Estamos aí alguna dificultad, pero esperamos que se solucione en breves e esperamos que se poida executar esta inversión que para nós tamén é moi importante o antes posible. E con respecto á grada do campo de fútbol, xa sabemos o que pasou, quedounos esa obra, adjudicouse a unha empresa que ao final, por decirlo dunha maneira, deu a espantada. Implementamos máis crédito nesa obra, volvimos a retocar o proxecto para encaixalo nos precios que se está movendo hoxe o mercado, que a verdade que non é nada fácil, porque son precios moi variantes, normalmente a alza. Entón metemos 320.000 euros que entendemos que tamén que farán posible que esa obra seña atractiva para as empresas e se poida facer a maior brevedade. En canto quede aprobado definitivamente esta modificación de crédito, desde logo vai ser unha prioridade absoluta sacar para diante esa obra. Pouco máis. Moi ben, moitas gracias. Don Mario. Ben, moitas grazas. E, recóñense unha serie de actuacións, unha serie de obras, parte das cales son propostas feitas en algún ou noutro momento polo BNG, unhas antes, outras despois, unhas que levan máis tempo agardando, outras menos, pero evidentemente son propostas que fixemos, temos que estar de acordo coa súa consecución. E ao mío non é o xeito que máis nos gustaría, porque nós sempre insistimos nun plan integral de urbanismo, mobilidade e seguridade viaria para Burela, pero a forma que vemos de ser máis prácticos e ir avanzando, dado que ese plan non aparece por ningún lado. Son propostas que fixemos en algún outro momento. A da rúa Leandro Cucurni, que como saben, na pasada anualidade ou no pasado ano, cando se propuxo xa cando se aprobaron os remanentes, xa proponíamos un convenio co propietario da zona para, digamos, de alguma maneira, levar a cabo a actuación, xa que esa zona mellorara, como vemos que vai ser posible. O saneamento de Ril tamén é algo que traíamos para que se incluíra neses remanentes. O Parque de Vilar é froito das conversas que tivemos
que tivemos nos últimos meses para que se pudiera, digamos, esa zona que estaba bastante mal e bastante descuidada, que se pudiera pôr en valor e mellorar, así como a canceira, que foi, pues, digamos, unha das nosas reclamacións durante os anos que leva este mandato xa, é que vemos que agora que é máis fácil que se faga en realidade. Entendemos perfectamente que va a haber que redimensionar, digamos, o precio da obra da grada de campo da Marosa, dado o que aconteceu. Ben, non é a mellor forma que nos gustaría para proceder, para seguir avanzando, pero como se recollen propostas nosas e o noso traballo sempre en positivo e propositivo, pois nós estamos a favor disto. Moitas gracias. Moitas gracias, don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Antes de nada, permítame que felicitemos a nosa compañera Giovanna Oroza, que non se pode atopar hoxe aquí, e que desexamos a pronta recuperación do concelleiro José Díaz. Ben, indo ao punto que estamos a tratar. Vostedes traenos hoxe aquí unha proposta para a aprobación dunha novo remanente de tesourería. Lembremos que na liquidación practicada no ano 2021 había uns 5.133.000 euros de remanente, dos que vostedes mobilizaron o ano pasado 2.600.000 euros e este ano queren mobilizar unha cuantía de 1.760.000 euros, co que o resultado final do remanente de tesourería que quedaría nas arcas municipais sería duns 773.000 euros. Ben, señor Llano, por un lado, digolle que esta canción aos veciños e veciñas de Burela xa nos é familiar. Esta canción xa nos é familiar. E empeza a parecerse moito ao que o seu goberno fixo no mandato do ano 2007 ou 2011. No que, cando deixaron o goberno, tamén deixaron as contas municipais en números vermellos. E lembro, case que 1.300.000 euros de facturas sen pagar quedaron escondidas nos caixóns. 1.300.000 euros. E tivo que asumir a débeda que vostedes deixaron un goberno do Partido Popular que tivo que sanear as contas do Concello. Por outra banda, o que calquera veciño ou veciña pode percibir con esta modificación de crédito é que vostedes e os seus gobernos non fixeron ao longo dos últimos 7 anos. Con esta nova modificación de crédito, que deixa tremendo as arcas municipais, o que queda claro é que vostedes non fixeron absolutamente nada nestes 7 últimos anos. Porque, mire, que se lle pediu ben veces, por exemplo, que conectara aos sumidoiros municipais as vivendas de Ril. Incluso o noso grupo municipal trouxo unha moción que vostedes votaron en contra a este pleno, neste mandato. Mire que se lle pediu ben veces que arranxara a grada do campo de fútbol da Marosa, pero vostedes preferían que os xogadores competiran nun campo no que en calquera momento se lles podería vir un cascote en riba e apurar a tramitación sen apurar a tramitación do expediente para que dito arranxo se fixase efectivo. Mire que lle solicitamos ben veces que adquirira só para que o Concello puidera executar proxectos de índole municipal. Pero nada de nada. E cando se deciden a destinar unha contía para tal fin, 700.000 euros que se destinaron para tal fin na anterior modificación de crédito con base ao remanente municipal, fixo caso omiso ás nosas advertencias de que era claramente insuficiente para adquirir o só dotacional que vostedes pretendían. Pero non, escudouse nun suposto informe que lle indicaba que era máis que suficiente. Xa, e agora ven os problemas. Hai que multiplicar por 2 esa cuantía inicial. Sabe como se chama iso, señor Llano? Xa llo vimos anunciando ao longo de todo este mandato. Falta de previsión. Falta de previsión. Pero bueno, que non está acostumado a xestionar nada, de nada, e cando menos de forma efectiva, non pode entender de que lle estamos a falar. E isto só son 3 pequenos exemplos do que vostede e o seu equipo nos traen hoxe aquí, e que demostran ben as claras que pouco ou nada fixeron por Burela nestes últimos 7 anos, debendo de dilapidar as arcas municipais no último tramo deste mandato, nada máis nin nada menos que uns 4,3 millóns de euros para que pareza que fixeron algo. E aínda haberá quen os apoie e lles aplauda. Claro que sí. Sempre hai quen os apoie e quen lles aplauda. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas gracias, don Manuel. Bueno, penso que está máis que justificada esta suba de remanentes para facer obras.
En primer lugar, teño que dicir que exactamente nosotros, cando chegamos no ano 2015, estábamos a menos 1 millón, e se deixamos 780.000 ou 1 millón que vai a quedar seguramente, realmente pois fixamos efectivamente, moi ben feito, unha suba de 2 millóns. Deixamos o Concello con 2 millóns de euros de gananciais que a nosa, nas legislaturas que temos. Non? Eso é así, esa é a realidade. O sea que penso que cualquera que observe a economía do Concello de Burela verá que se está facendo as cousas ben e que realmente non se despilfarra ni se fai absolutamente nada que non sexa controlada e ademais está este soporte remanente que, vou dicir unha cousa, menos mal que temos isto, tal como están as circunstancias e o que está pasando, que dá certa holgura e por lo menos certa confianza de que temos algo para o futuro, porque hai outros concellos que, por as razóns que sexan, pois non teñen esta remanente, ni moito menos, ni se lle parece. Pero aquí están facendo as cousas ben. Hai outra cousa pola cual se sube, a parte de ter obra preparada e pendente. Unha delas é que hai que mover a cuestión laboral. E nosotros pretendemos, subindo os remanentes, facendo obra que se empregue a moita xente. A moita xente. Que hai moitas empresas agora que están desaparecendo. Eso non pode ser. Dentro das nosas competencias vamos a procurar que se empregue moita xente. Eu digo eu que entre as obras que estaban pendentes e as obras que están agora para licitar, vais a empregar, penso que bastante xente. Vais a dar un cambio ao povo, lóxicamente. É certo que podíamos ter moita máis, pero tamén é certo que non houve ocasión de efectualas entre a pandemia e unha cousa e outra. E agora, tal como están as circunstancias, porque as circunstancias que hai agora son moi serias, moi serias. Así que vamos a procurar facer as cousas o mellor posible. O sea, que de débeda non vai quedar nada, ao contrario, vai quedar, penso que ben sañado, para a seguinte legislatura, esteña que enveña, vai ter, polo menos, algo con que contar. E despois, que nos están dicindo que bueno, que xa nos avisaron da cuestión de RIL, do saneamento de RIL, xa fai moito tempo que estamos con eso, e non se puido levar a cabo por diversas cuestións técnicas, basicamente, non? E de apoio nunha circunstancia que non vamos a entrar nela. E o da grada, non que nos digan, é certo que xa independentemente é unha cousa seria e vamos a procurar arranxalo o antes posible, porque cada vez que se vai ali vese claramente que hai que facela e reparala e sustituíla. E bueno, eu penso que está motivada tamén por outra razón. Vou dicir unha cousa, igual que a calquera de nosotros a nivel particular e persoal, os bancos nos están cobrando comisións, cobrando cosas que queda un sorprendido, vai ali discutir constantemente con eles cada 3 meses polo menos, o Concello de Burela tamén están salagreando. E mire que temos cartos e boas cifras en moitos bancos, porque se temos casi 5 millóns de remanentes significa que están distribuídos polos bancos, polas entidades. Que fan? Pois estamos agora últimamente metendo unhas boas clavadas, unhas boas dentelladas. E estamos, claro, discutindo con eles porque estánse nos perdendo moitos cartos en cuestións de comisións, de mantementos, de cuestións que non entendemos. Como cualquier outro particular. Por tanto, vamos a dar saída o antes posible a estos cartos para, de alguma maneira, que non sirvan para únicamente a cobrar comisións. O sea que todo eso no seu conxunto penso que está perfectamente justificado. A ver, tamén hai que ser sinceros, hai que ser observadores, hai que ser realistas. A ver se podemos ir afrontando e sacando todas as obras que están pendentes, que son moitas. Hoxe tivemos a ocasión de falar con unha empresa que está preocupada no aspecto de que, claro, ten licitada xa unha das obras que se pretende facer aquí. Está preocupada tal como vai evolucionando a cuestión dos materiais, do persoal, tardase moitísimo tempo en entregar as cousas, non hai solvencia, non hai unha cuestión que digamos que vai ser segura. O sea, está moi preocupados, estamos todos moi preocupados. O sea, que cuanto antes lle demos saída e por lo menos intentemos facer as cousas o mellor posible atendendo todas estas razóns, eu penso que sería o mellor que podemos facer. Eu penso que é unha cuestión tamén de responsabilidade. Bueno, don Mario. Simplemente unha reflexión, que aquí falouse do pasado, dos anos casi 2007, 2011, e tamén do futuro, do que vai pasar dentro dun ano. Pero está ben ter en conta o pasado, está ben pensar no futuro, pero a única forma de asegurar o futuro é traballar no presente. Que nos trae aquí é intentar aprobar isto e sacar isto adiante, porque é positivo, son propostas que fixemos todos os grupos, eu creo que defendemos os 3 grupos no fondo que se fan este tipo de actuacións. Entón,
O importante é traballar no presente para asegurar o futuro, simplemente. Moitas gracias, don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Agradecemos esa reflexión, señor Pillado. Agradecemos esa reflexión. Nótase que lle tocou un pouco de refilón o do 2007 ao 2011. Tocou un pouco no corazón. Bueno, unha cuestión antes de que continue con este punto. As obras que vostedes pretenden realizar e van a adxudicar, lembrese ben do que lle vou dicir. A inmensa maioría delas non van ser executadas por empresas de Burela. Acórdese ben do que lle digo. Non van ser executadas por empresas de Burela. Vostede que tanto fala de que vai xerar emprego en Burela, tal, xa veremos. Sigo cos exemplos que demostran a incompetencia do seu goberno, señor Llano. Mire, onde están os arredor de 85.000 euros de remanente que ían repartir entre o comercio local? E que anunciaron hai algo máis de medio ano na anterior modificación de crédito a concargo ao remanente. Parece que son suficientes para reverter a parálise na que as súas políticas, ou máis ben a ausencia delas, teñen sumido a este sector. Como é posible que haxa 15.000 euros destinados para a reparación de cargadores que son de titularidade privada e cos que non hai ningún tipo de convenio coa propiedade dos mesmos? Como é posible iso? Nós xa hai tempo que lle pedimos ditos convenios e non se nos entregaron. Salvo que vostede estea a cometer unha ilegalidade ao non entregarnos dita documentación, algo que non nos sorprendería, como dixemos, non existe ningún tipo de convenio coa propiedade. Estás arraxando suelo privado con cartos municipais. Xa dixemos que a contía que destinaba na anterior modificación de crédito para a reposición de beiras rúas era claramente insuficiente, dixémoslo. Agora volve a traer outros 45.000 euros para tal fin, e nós insistimos, non vai chegar para nada, o que indica unha nova falta de previsión pola súa parte. E poderíamos seguir, por exemplo, preguntando por que nestas modificacións de crédito, repito, casi que 4,3 millóns de euros, non figura, por exemplo, o novo pabillón de deportes para Burela, que tanto anunciou, ou a ampliación da grada do pabillón do Vista Alegre, que tanto anunciou, ou o polígono industrial para Burela, que tanto anunciou. Non foran todas estas promesas electorais que vendeu unha e outra vez nos medios de comunicación? Lembras? Vostede está a mover a desesperada uns cartos para tratar de salvar a súa imaxe cando aínda non executou o último plan de obras, acabo de dicir, con cargo ao remanente. En serio, señor Llano. O que si lle digo é que o noso grupo está moi de acordo con poñer a funcionar o remanente municipal. Estamos de acordo con iso, xa que a lei actual así o permite, pero con sentido e con criterio. De nada serve anunciar máis de 4 millóns de inversión cando non se ten capacidade para executalos. E o seu goberno xa deu sobradas mostras de que non a ten. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, moi ben. Vamos a ver, hai moitas formas de conveniar. Hai o convenio de palabra baseado no compromiso, pero hai convenios asinados por se non sería imposible. De todas maneiras, todo o mundo está conforme con ceder esos terrenos porque, evidentemente, va aparcadoiros. Está evidentemente porque o Concello encargase do mantemento. Por eso deixamos unha partida para que a xente que mentre nun desos aparcadoiros pode ter a certeza e a seguridade de que entra por un terreno ben preparado. Realmente usted critica que non haxa un convenio, que non haxa estar como haberá dificultades con isto, cando realmente debe estar vostede moi contento porque vai polo pueblo e posiblemente teña donde aparcar gracias á xestión e asinamento de convenios. É certo que hai moitos proxectos que se podían levar para adiante, é certo, pero tamén hai que dar preferencias e hai que saber onde se poden empregar ahora mesmo e qual é o principal. Xa nos gustaría a nosotros ter medios, fórmulas e todo para ter piscina climatizada, para ter un pabellón novo, para xa nos gustaría. Pero agora mesmo non se dan os... Vamos a facer, porque dicía dos terrenos, os terrenos, non sei se me está contando verdade ou mentira, porque cando faláramos dos 700.000, usted dixeron me van chegar moito para facer cousas. Bueno, non vamos a discutir eso porque total, tampouco merece moita pena. Pero ca merca de terrenos que se vai facer en terreno dotacional aí arriba,
que non chegaban aos 700, pois exactamente, houve un cálculo, un acordo, e agora mesmo anda rondando 1 millón con todos os terrenos. Ainda hai outro terreno adyacente que está por arriba dun chaleca ali, que tamén queremos mercar. Por esa razón, aumentamos ese capital. Ainda de haber outros terrenos que tamén podemos aproveitar, por exemplo, que está en fronte mismo do cementerio municipal, para aproveitalo como un espazo pues, para todo o mundo. Non? E outros terrenos que pode haber por aí, é certo. Bueno, eu penso que todo isto está fundamentado, que nesos terrenos de Atocenar temos pensado montar unha residencia que está moi demandada aquí no noso povo, e que realmente penso que vai servir para, pues eso, darlle tranquilidade a moitas familias. Esa residencia que xa contamos, unha vez que contamos co terreno, inmediatamente nos vamos poñer a traballar sobre ela, que pode atender perfectamente tanto a xente de Burela como ao mellor da comarca. Así que vamos ir a pouco todo o que se está facendo faise para que sexa todo aproveitable na forma integral polos habitantes do noso concello. Bueno, entón, pues vamos a proceder a votación, porque podemos estar... dice vostede, claro, que non traballa, que non son empresas de Burela. Hai algunha cuestión que é imposible que sexan empresas de Burela, porque non hai empresa de Burela que poida acometer certas obras. Xa nos gustaría, pero sí que moitas son subcontratadas e sí son xente de empresas de Burela. Sí, algúns son. E moitas contratan xente de aquí, porque lle vai facer falta, xente que está no paro, que poden contratar, e despois a hostelería, a restauración e todo eso tamén se beneficia, porque van a parar e vivir aquí mentre duren as obras. Bueno, máis ou menos podemos comentar moito sobre isto, pero eu penso que no seu conxunto van a beneficiar moito o noso concello. Así que vamos a proceder a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben. Pois ben, moitas gracias. Vamos ao segundo punto, que é recoñecemento extrajudicial de créditos. Cando queira, señor secretario. Procedo a ler a parte dispositiva do ditame da Comisión de Economía e Facenda relativa a esta cuestión. Primeiro, aprobar o concepto extrajudicial de créditos polos gastos dos anteriores exercicios correspondendo coas facturas de liquidacións que a continuación se relacionan. Teñen a relación de facturas na propia proposta. O total ascende a 13.921,20 céntimos. Segundo, aplicar con cargo vigente Orzamento Xeral do Concello de Burela para o exercicio 2022 os correspondentes créditos con cargo ás aplicacións e bolsas de vinculación. Terceiro, dar conta do presente acordo ao Servicio de Intervención e Tesorería a efectos de que se proceda a súa contabilización e pagamento con cargo ás partidas orzamentarias sinaladas. Moi ben, moitas gracias. Bueno, traes aquí outra vez un recoñecemento extrajudicial, porque estas son facturas, todas elas, falando cos técnicos, de que chegaron despois da primeira extrajudicial que aprobamos no mes de xaneiro. Entonces, pues, bueno, hai que pagar, lógicamente, fan un montante de casi 14.000 euros, pero son todas elas justificadas, é verdad que se fixaron o seu, o sea, todo perfectamente incluído, así que non queda máis remedio, como xa se fixo de outras veces, pues ter que pagadas, eso é así. Non se pagaron a mellor, porque ao ser uns orzamentos prorrogados, lógicamente non todas as partidas estaban xa ao 100%, entón houve que facer estas extrajudiciais, senón xa se traería moito antes ou xa se pagaría. Bueno, non ten moito máis fin, é unha posibilidade que teñen os concellos de poder facer isto, e entón nosotros aproveitámoslo, lógicamente, sempre pensando que as facturas dos traballos ou das mercadorías que se pasan aquí hai que pagalas. Don Mario, cando queira. Moi rapidamente, nos chamamos a atención que as datas de rexistro das facturas de unha gran parte delas parecenos que son previas ao anterior recoñecemento extrajudicial de crédito. A cantidade non é moi grande, bueno, se hai un pleno ordinario podense aprobar tamén, pero chámonos simplemente iso a atención que non algúns, porque algúns sí que son do mes de febreiro, planes de principios do mes de xaneiro, que nós creemos que se podían ter entrado no anterior, pero bueno, ao final o montante non moi grande, parece-nos razoable calquera delas das facturas, un gasto
reciben o Benega gasto corrente, pero sí que nos chamou a atención, e xa o fixamos sobre na comisión informativa, que había partidas que entendíamos que puderan ter entrado no anterior reconhecimento xudicial de crédito, chamou-nos a atención. Nós, como a sempre, mantendo a coherencia neste tipo de casos, ímonos a ter, porque o informe de intervención fala claramente, como a sempre, un informe, pues, digamos, moi similar ao que se presenta habitualmente, fala de unha certa falta de previsión. Entendemos que aquí son facturas que non ten na anualidade, pero sí que hai algunhas que podían haber entrado no anterior reconhecimento extrajudicial de crédito, así que por iso nos imos a abster. Moitas gracias, don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, estamos de acordo a medias, señor Pillado, a medias. Señor alcalde, traenos vostede aquí hoxe case que 14.000 euros en facturas impagadas. Imos a menos, señor. No anterior pleno, hai uns 3 meses, eran alrededor dun $250.000 de euros de facturas impagadas. Facturas impagadas que se lle debedaban aos autónomos e pequenos ou medianos empresarios, os máis deles de Burela. Daquela, o noso grupo municipal xa adiantara que non ia ser a última vez ao longo deste ano na que vostede tivera que facer un recoñecemento de crédito para afrontar o pago de facturas adebedadas e que se desviaban das súas previsións presupostarias. E aquí nos atopamos novamente. Haberá quen diga que nesta ocasión, ao ser menor a contía, señor Pillado, vostede vai mellorando. Vexamos se é así. Dos case que 14.000 euros en facturas adebedadas que vostede e o seu goberno lle deben aos autónomos e pequenos ou medianos empresarios da nosa vila, uns 13.500 euros deses 14.000 son con data de xaneiro do ano en curso, tal e como dixo o voceiro nacionalista. É dicir, a inmensa contía desta débeda que vostedes teñen cos profesionais da nosa vila podería haber sido incluída no pleno que se debía de levar a cabo a finais de xaneiro e, sen embargo, vostede e o seu goberno decidiron reterlle eses cartos aos seus lexítimos propietarios uns 3 meses máis. Fíxese, das 30 facturas que vostede nos trae hoxe aquí, das 30 facturas que trae, o 90% son de xaneiro do ano en curso, con data previa á celebración do último pleno ordinario. Tal como se dixo hai un momento. Insistimos, haberá quen diga que vostede foi mellorando porque a contía debedada nesta ocasión non é de arredor dun $250.000 de euros. Como hai 3 meses, nós, o Grupo Municipal Popular, a tenor do que acabamos de explicar, dende logo que non. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas gracias. Bueno, eu falei que as persoas que levan isto, evidentemente, confío plenamente no que me dicen e non puderon incorporarlas na anterior porque ou ben chegaron tarde ou ben non se puderon incorporar. Bueno, houve unha cuestión técnica pola cual está máis que justificada, non me meto neso. O asunto non é cuestión de previsión, ni moito menos, é que fixeron uns traballos que realmente había que faceros e non hai máis remedio que facer. Eso está contemplado incluso nos informes con todo a literatura que indica e nos orienta claramente a facer as cousas moito mellor, pero eso é que é así. Pero, lóxicamente, as que chegan tarde ou non chegan a tempo ou chegan coa partida orzamentaria depois de gastada, pues, evidentemente hai que facelas a través dun extrajudicial, e ese é o mecanismo que temos, e vai non facer todo o mundo, fai no todo o mundo en todos os concellos de aquí deste país, eso seguro, porque non hai outro remedio. Quere comentar algo máis, don Mario? Usted, don Manuel? Quere comentar algo máis? Sí, se me permite, señor alcalde, e máis que nada por se non quedou claro, por se non quedou claro. Para os que nos están a seguir na sesión plenaria de hoxe, o señor Llano e o seu goberno retiveronlle á luz da documentación que vostede nos trae aquí aos autónomos e pequenos ou medianos empresarios de Burela 13.500 euros dos case 14.000 euros que se adebedan durante cando menos 3 meses. Repetimos, o 90% das facturas adebedadas teñen data previa á celebración da última sesión plenaria. Data previa. Hai uns 3 meses. E isto que acabamos de repetir, señor Llano, son feitos. Feitos. Non son especulacións, son feitos. Feitos acreditados pola documentación que vostede nos trae hoxe aquí. Entendemos que para vostede e para o seu goberno isto sexa un modo exemplar de xestionar. Pode ser. Para nós, dende logo que non. Pero, como os autónomos e pequenos ou medianos empresarios de Burela non teñen a culpa da incapacidade do seu goberno, nós non nos imos opoñer a este recoñecemento extrajudicial de crédito. Moitas grazas, señor alcalde. Pero quen cree que lle estamos aquí facendo unha cuestión adrede de reservarlle, non pagarlle
aos proveedores, aos que fan os traballos, 3 meses, que facemos outro. Eso non pensa ninguén. Se se fai así é porque non houve máis remedio, digámoslo así, directamente, non houve máis remedio. Bueno, pois entón, vamos a votar a favor desta reconhecemento extrajudicial. Votos a favor? Abstencións? Vale, pois moitas gracias. Imos pasar ao terceiro punto, que é contratación servicio de axuda no fogar. Cando queira, señor secretario. Procedo a ler a parte dispositiva nesta ocasión da Comisión Informativa de Igualdade de Muller e Benestar. E ten o segundo teor literal. Primeiro, require a empresa Servicios Sociosanitarios SL con NIF B2734-8614 para a presentación de documentación previa á adxudicación do contrato de servicio denominado Servicio de Axuda no Fogar, segundo o disposto na cláusula 23 do prego de cláusulas administrativos particulares en consonancia co disposto no artigo 150 da Lei de Contratos do Sector Público. Deben presentarse a sí mesmos correspondentes certificados de estado corrente coas seguridades tributarias e coa seguridade social. Debe constar acreditada a documentación que se aporte que o contratista conta con capacidade e non se atopa en curso de producción para contratar a data límite de presentación de ofertas. O prazo para a presentación de referida documentación é de 10 días hábiles, a contar desde o día seguinte á da recepción do presente requerimento. Pues moitas gracias. Doña Carmela, cando queira. Gracias, señor alcalde. Ben, neste punto o que traemos o seguinte paso despois de acudir á última mesa de contratación. É necesario xa que é de competencia plenaria e simplemente, bueno, solicito o voso compromiso e o voso voto a favor para continuar con este procedimento. Gracias, señor alcalde. Pues moitas gracias. Don Mario. Ben, antes de nada, aproveito tamén para felicitar a compañeira na corporación Giovanna Oroza e desexarlle que ela e a súa familia todo lle vaya todo perfectamente. E despois diso, volvendo ao punto de orde do día, efectivamente, isto é un proceso que se abreu fai máis un ano. Nós naquele inte xa a nosa opción foi a abstención porque queríamos que, evidentemente, non contrato que estaba en precario, era preciso solucionar o tema, pero nós éramos partidarios de que, cando menos, se estudia a recuperación do servicio, xa empezábamos o goberno local a traballar en dous sentidos, no de solucionar a situación precaria e de traballar por ver a viabilidade da recuperación do servicio. Na Comisión Informativa preguntamos por ese tipo de informes, creemos que é positivo que só sexa un contrato que é dun ano con posibilidade de prórroga a outro, porque iso dá marxe para en calquer momento, cando chegue o momento da prórroga ou ao final do contrato, poder tomar decisións, non como cando rematou o anterior mandato, no que se iniciou o expediente para facer un contrato de 4 anos, non? Que era con outro tipo de servicio. Nós seguimos na mesma, creemos que é certo que queríamos que iba a ser máis curto este proceso, pero queremos que o goberno local que ten que seguir traballando nas dúas vías, na de regularizar a situación e na de ver ou estudiar a viabilidade da recuperación do servicio, por iso nos imos abster nada máis a todo agora. Pues moitas gracias, don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, novamente, señor Pillado, estamos de acordo a medias. Fíxese, señor alcalde, traenos vostede aquí, basicamente, o paso previo para a contratación do servicio de axuda no fogar coa modalidade dun ano máis outro, vale? Un máis un. É moi curioso. Esta modalidade é moi curiosa porque ao Concello, sen dúbida, lle iría ou lle sairía máis ventaxoso económicamente, facer unha contratación a máis longo prazo. Económicamente sería máis ventaxoso para o Concello. As ofertas serían máis á baixa. En realidade, dentro dun ano, van a ter que facer un novo prego para volver a contratar. Parece ser que tanto os informes como as valoracións, segundo se nos dixo, as fixo unha vella coñecida deste Concello. Non sei se é certo ou non, señor alcalde. Unha empresa radicada en Pontevedra, pode ser? Ou estamos confundidos? Non? Pois entonces informóusenos mal. Non sabe onde viven. Bueno, non sabe onde viven os seus amigos de Into Consulting.
parece que vostede sigue sen fiarse dos técnicos municipais. Dentro da mesa de contratación volve a haber dous políticos. O presidente e máis unha vogal. Que necesidade había, señor Llano? Que necesidade había? Non se fiaba vostedes dos técnicos municipais? Repito, non se fiaba deles. Resulta que a empresa beneficiaria que non fixo a mellor oferta económica e que na parte relativa á puntuación baseada en criterios obxectivos, obtivo a cuarta puntuación. Das 8 ou 9 que se presentaron, estuvo no medio da tabla. E na parte relativa a criterios subxectivos, obtivo a mellor puntuación con moita diferencia con respecto ás outras empresas que tiñan mellor puntuación na parte obxectiva. Pero moita diferencia. Moita diferencia. É bastante curioso. E todo agora, nada máis, señor Llano. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, vamos a ver. Aquí esas insinuacións de amigos, de parientes, eso non corresponde aquí. Non corresponde aquí porque eso vengan a darse a entender que temos unha amistad total e que aquí isto é un negocio familiar e que, digo, Manolo ven aquí facer este traballo cando pode estar. Non, eso non é así. Pero dicir unha cousa, don Manuel, fala usted da confianza nos técnicos. Témola total e absoluta. A confianza nos técnicos, cando fan as súas valoracións, o que creo que non ten confianza nos técnicos deste concello é vostede. E así o manifestou en reiteradas veces. Eu sí que teño confianza neles. E se fan estas, usted pasa, se valoracións subxectivas, se obxectiva, todo eso está baseado nunhas bases que ten que corresponderse despois co que se puntúa. Por tanto, non desconfío para nada e confío perfectamente nos técnicos. Eso é así. Aquí o que se trata, dado a cuantía do contrato, de traer a pleno solamente unha solicitude, ademais que aporten unha documentación que se lles pide e xa se acabou. Que poderonse facer moitas cousas que poderon ver, se quedou de cuarto nas obxectivas, o mellor quedaba de quinto, eso non pode ser. Eso é unha cuestión que realmente cando se valora hai que ter en conta todo, de acordo coas bases, e ir mirando, é o que se fai. É o que se fai. Non creo aquí que ni siquiera sei quen é o titular desa empresa, que vexamos ese lance desde aí, que pode haber que as cuestións son miradas e nosotros tratamos de beneficiar, eso non pode dicirlo aquí, señor Manuel, non pode dicirlo aquí, porque non é verdad. Non é verdad. A transparencia, total. Pois claro, ustedes non están acostumbrados á transparencia. Eu ben vexo como funcionan na Xunta, como funcionan en outros lados, e agora que hai cambio de banquillo, bueno, a ver que se monta aí. Pero non están acostumbrados á transparencia, pero nosotros sí. Nosotros sí que estamos acostumbrados á transparencia nestes aspectos e temos a confianza máxima. Pero daqui do que se trata fundamentalmente, por eso trae aquí, é de acordar, dalle o visto bo, a petición, porque así debe de corresponderse, a petición de unha serie de documentos que nos fan falta das illes de días, todo isto que está reglamentado e que está ben exposto no punto do orden do día. Don Mario. Ben, volvendo un pouco, bueno, é que é unha reflexión que levo pensando fai moito, e nunca a dixen neste pleno, pero os técnicos municipais están no seu traballo. E nós estamos aquí nas nosas leas, que está moi ben acusar a un de unha cousa ou doutra, ou atacamos e depois vamos tomar unha cerveza ou un café. Nós estamos, pois na maioría de nós non é o noso traballo, eles están no seu traballo, por iso hai que respetar un pouco e tomar un pouco con seriedade as cousas, creo. Non vou valorar uns encargados a facer todo este proceso, se a parte técnica está ben ou mal, porque saben moitísimo máis que min, e creo que todos nosotros. Bueno, creo que está no seu traballo. Se vai mal, corre perigo o seu traballo. Por iso creo que é positivo valorar o traballo dos técnicos. Dito isto, e volvendo ao que nos preocupa, polo menos a nós, que é todo acerca da viabilidade económica e técnica tamén, de recuperar o servizo para o Concello, se o problema é que se tarde máis ou menos en facer, ou que non fai, ou a saturación que teñan os técnicos deste Concello, os técnicos incluso da Deputación, nada máis fácil que pedir a continuidade do servicio. Pedindo a continuidade, as contas claras, pedindo a continuidade do servicio, vamos a saber se é viable ou non é viable, igual é a forma máis fácil,
Por eso, desde aquí a nosa pequena aportación para que poida ser a forma máis sinxela para ver se é viable recuperalo, que é o que, como acabo de decir, nos preocupa. Sobre iso é que o servicio se dé con calidade e con certas garantías. Máis nada. Pues moitas gracias, don Mario. Don Manuel? Sí, doña Carmelo. Gracias, señor alcalde. Nada, quería contestar a ambos compañeiros. Primeiro, quero secundar estas últimas palabras de Mario. Nos confiamos tanto no equipo técnico, tanto a nivel municipal como da Deputación, co informe de valoración solicitámoslo á Deputación de Lugo, por eso tardou tanto. Sería moito máis fácil solicitalo a unha empresa e sería moitísimo máis rápido, xa que a Deputación este ano pois abriu residencias e expou, a parte dos traballos que lle damos aos concellos, pois tiñan o seu propio traballo, pero traballou un equipo de técnicos moi profesional que estivemos en contacto continuadamente. Obtivemos un criterio de valoración que despois a posterior en esta mesa os técnicos deste concello revisaron. É dicir, nin nos preocupamos de poñer en dúda o traballo dos técnicos da Diputación e a maiores a revisión que fan os técnicos do concello. Non sei onde vive a ningún dos técnicos que fixeron esta valoración. A segunda parte son criterios que se evalúan ao sobre C, son automáticos, non hai 1 máis 1 son 2. Entón, esas acusacións, verter esas acusacións en este salón de plenos, en este pueblo, como se nós estiveramos pensando en outras cousas que pasan en outros puntos do país, verdad, preocúpame, porque, non sei, preocúpame, simplemente. En canto ao estudio do servizo, é algo que foi un compromiso que adquirimos tanto antes do pleno como a posteriori. Por ese motivo sacamos 1 máis 1, acordamos sacalo con ese marxe de tempo para que, en este caso, o mismo equipo de técnicos da Deputación son os que nos están facendo ese informe. Non podo ter un compromiso, a ver, igual que tardaron 6 meses en poder darnos este informe de valoración pola súa complexidade. Certo que non me podo comprometer a decir pois unha data exacta, sí que me gustaría, antes de que finalice este ano, obter ese informe para poder compartilo con vos e poder valorar e cando finalice pois poder tomar decisións. Que máis? Informe de Diputación. Creo que nada máis, que non me queda nada máis. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Durman vostedes tranquilos. Non se preocupen tanto e non se poñan moi nerviosos. Durman tranquilos. A aclarar, por se alguén se esquece disto. Calquera concelleiro é libre de expresar o que queira nesta sesión plenaria. Libre de expresar o que queira. Vou tomar un groliño de agua, señor alcalde, se non lle importa. Claro. Como ia dicindo, antes de que me interromperan os seus compañeiros, calquera concelleiro é libre de expresar o que queira nesta sesión plenaria. A ver se lles queda claro. Dentro das marxes do respeto, algo que vostedes habitualmente non demostran. Non demostran. Mira a súa esquerda, doña Carmela. Mira a súa esquerda. Transparencia, fala vostede de transparencia, señor Llano. Sí, señor. Vostede vergoña pouca ten, Transparencia cando vostede nos nega sistemáticamente documentación que lle solicitamos e que sabemos que están no Concello e nos nega sistemáticamente documentación. Fala vostede de transparencia. De verdade. Chistoso é un cacho, Vostede chistoso é un cacho. Volvendo ao punto da orde do día. Este servicio que pretenden contratar encádrase, por se o esqueceron ou ignoraban, dentro dos servicios sociosanitarios. Bueno, casualmente, dentro dos membros da mesa de contratación,
se non nos informamos mal, non hai ningún ou ningunha traballadora social e ningún ou ningunha sanitaria. O que sí hai dentro da mesa de contratación son dous políticos. Como comprenderá, as nosas dúbidas neste tema, lonxe de ir a menos, van a máis. Tendo en conta toda esta situación tan extraña, na contratación deste servicio de axuda no fogar, como comprenderá, nós non imos apoiar esta proposta que vostedes nos traen hoxe aquí. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas grazas, Manuel. Home, isto, máis que unha proposta, é un requisito, non é outra cousa, Bueno, é moi claro o que se fai facer, o sea, que non é nada que poida entorpecer. Quere rematar usted, señora dona Carmela? Ou vamos? Gracias, señor alcalde. Nada, simplemente decir que é un requisito legal, como acaba de decir o señor alcalde. Durmo moi tranquila. Gracias. Bueno, pues logo vamos a proceder á votación do punto. Votos a favor? Abstencións? En contra? Non, son abstencións. Vale, por moitas gracias. Ben, o seguinte punto sería a razón de conta do decreto. Que hai? Non está ben, non? Perdón. Me cae, quedábame un punto. O cuarto punto é a dedicación Rúa a Gloria do Corneta. Cando queira, señor secretario. Procede a ler o ditame da Comisión Informativa correspondente, que ten o seguinte teor literal. Primeira, que segundo o recollido no Plan de Acción Municipal para a Igualdade entre Homes e Mulleres do Concello de Burela, aprobado por unidade no Pleno Municipal do día 23 de 10 de 2020, que recolle na medida 4.5, impusa a introducción e asignación de nomes de mulleres e illas da comarca, a Guía de Ruas de Burela e outros espacios municipais, edificios públicos, etc. Se procede a nomear a travesía 1 do Berbés como Rúa Gloria do Corneta. Segundo, que sendo público notorio o amor e dedicación persoal desenvolvida ao longo de toda a súa vida en múltiples ámbitos para o beneficio do pobo de Burela, compre recoñecer e agradecer esa labor desinteresada apoiándolle o seu nome en Rúa do Concello de Burela. Terceira, que a modo de homenaxe se lle cambie o nome da travesía 1 do Berbés, situada no barrio do Porto de Burela, lugar no que viviron tanto ela como os seus antepasados por o nome Rúa Gloria do Corneta. Cuarto, que por a parte da Academia de Presidencia desta corporación local se realizarán todas as actuacións necesarias para dar efectividade ao referido cambio de nome. Por moitas gracias, señor secretario. Doña Noelia, cando queira. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pois desde a Consellería de Muller e Igualdade queremos reconocerlle e agradecerlle a modo de homenaxe a súa labor desinteresada que tuvo sempre co pobo de Burela, a nosa gloria. A verdad que leva participando de forma activa no pobo durante todos os anos, colabora con diversas identidades, con asociacións locais, chegando incluso a ser presidenta tamén da Asociación de Viúvas. Colaborou e participou tamén activamente na vida relixiosa de Burela, sendo a impulsora da organizadora da Festa do San Antonio, é madriña do Barco Museo Reina del Carmen. Bueno, desde aquí aos seus 93 anos queremos reconocerlle esta labor desinteresada que tuvo sempre. Encima é un punto que temos que cumplir do noso plan de acción municipal. Nada máis, simplemente un modo de homenaxe que temos que tamén pasar por aquí para que seña reconocido por todos. Nada máis, agradecelo desde aquí. Eu personalmente querolle moito. Empezamos por esta muller para conmemorar tamén o día 8 de marzo, pero bueno, non quere dicir que nos quedemos aquí, que sigamos facendo e espero que poidamos facelo máis veces. E nada máis. Moitas gracias. Don Mario. Empezando por este último que dixo a señora Noelia Ben, estamos de acordo en que o Plan de Igualdade se recolle o nomeamento de rúas por mulleres destacadas. Nós somos da opinión de que somos partidarios disso, pero que tamén pensar nos colectivos, entendendo o que dixo é que van continuar con ese criterio, pois tamén lles propoñemos que o fagan con colectivos de mulleres tamén. E é certo, é notorio, público notorio, que houve unha boa acollida entre os veciños e tamén a rúa, algo que non nos contenta. Nós estamos evidentemente de acordo con este feito, é o que demostra que podese cambiar unha rúa e non pasa absolutamente nada.
Non houve ningún problema, nin cos veciños, nin houve absolutamente ningún problema en caminar unha rúa, por iso, aproveitando a situación, queremos recordar que está pendente a creación da Comisión de Memoria Histórica, na que nós xa plantexamos que queremos ou pretendemos que dende ese organismo ou desde ese órgano se poida debater decidir sobre a Rúa Hijo Garay. É coñecida a nosa posición ao respecto. Eu simplemente lles quero recordar ao goberno local, non sei se viron a semana pasada un acto que houve no Concello de Ribadeo acerca de, un acto de reconhecemento a represaliados, fusilados, paseados, asasinados no estalido da Guerra Civil en Ribadeo, que foi moi emotivo e tuvo moi boa acollida, e queremos que moi xusto. Pois iso, emplazaros a que evidentemente non hai por que facer exactamente o mesmo acto que no Concello de Ribadeo, pero que sería bo tomar nota de que dunha vez por todas se poida constituir esa Comisión de Memoria Histórica no noso Concello. Sen máis, pois nós estamos a favor, evidentemente. Pues moitas gracias. Don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. É un tanto curioso o que nos trae vostede aquí. Particularmente despois de haber feito a homenaxe na que se facía público ese cambio de nome da travesía número 1 polo desta ben querida por todos persoa de Burela. Xa lle adianto que para o noso grupo municipal esta honra que supón ter unha travesía a nome dunha persoa como a Gloria parecenos francamente ben. Sen embargo, por que o fixo vostede así, señor Llano? Porque empezou vostede a casa pola cuberta e non polos cementos? Por que se sabía que precisaba da autorización plenaria, vostede puxo en marcha esta escenografía na que se lle outorgaba o recoñecemento o nome desta persoa a unha travesía da nosa vila se non tiña a potestade para ele? Por que se empeña vostede en buscar confrontación en temas que o único que deberían de servir era para unir a veciñanza de Burela? Moitas grazas, señor alcalde. Moitas gracias. Bueno, eu penso que a cosa foi moi clara, foi clarísima. Ademais, foi unha homenaxe. E naquel intre, o que se fixo foi colocar unha placa como homenaxe ao Día da Muller, acabo de dicirlo a señora Noelia, que era unha homenaxe a esta persoa polas súas circunstancias e singularidade e o que fai no pobo. Realmente non se trataba naquel momento de poñer a cuestión definitiva, no? Nunca se dixo eso. Dixo, bueno, pues colócase como si usted supoña que non se pudera aprobar aquí, bueno, pues esa é unha cuestión que había que retirar, pero nunca se puxo, no, queda definitivo isto aquí. No. Foi unha homenaxe que penso que é emotiva e merecida, e ademais, pois, celebrando un día importante, o día 8 de marzo, e dixemos, bueno, pois vamos a facer esta cuestión. Eu penso que non se comezou por un por outro, senón que se comezou por unha cousa que penso que é moi merecida unha persoa, e por eso se colocou ali. E agora estamos ratificando e acordando que, ademais, aproveito para dicirles que se está revisando o rueiro de todo Burela, non? Entón, bueno, pues aplicando esa modificación, esa revisión do rueiro, de colocarse definitivamente ese trociño de rúa que penso que todo o mundo, además tuvo, como ben dixo vostede, todo o mundo estaba de acordo en facerlo, o sea que non se fixo, nin se montou, nin se especulou, eu penso que ao contrario, empezouse por algo emotivo e algo merecido e a partir de aí todo eso deriva no que estamos facendo hoxe, que definitivamente otorgarlle ese cacho de rúa a Gloria. Queren comentar algo máis? Logo espere, quere decir algo, Noelia? Don Manuel? Moitas grazas, señor alcalde. Asómbrame a súa memoria selectiva, señor alcalde. Asómbrame. Naquel momento ao que vostede fai referencia, xa se anunciou, está recollido nos medios de comunicación, o cambio de nome da rúa. Xa se anunciou, está recollido nos medios de comunicación, sen vir ao pleno, sen debatilo no pleno. Como podemos comprobar, tanto nós como o resto de persoas que nos estean a seguir nestes momentos, vostede, para contestar as nosas preguntas, o único que utiliza son evasivas. O que nós creemos é que vostede e o seu goberno, ou ben, asumiron por ignorancia competencias que non tiñan atribuídas naquel momento, ou ben o que fixeron é tratar de sacar un rédito político de cara á veciñanza, aproveitando a boa imaxe da persoa designada para que a travesía número 1 do Porto reciba o novo nome.
sabedores de que tiñan que facer este trámite plenario, ou unha ou outra. Ou unha ou outra. Mire, señor Llano, o que houbera feito un alcalde serio para un concello como a Burela sería, primeiro, convocar cando menos a xunta de portavoces para poder consensuar a súa proposta. Sería axeitado. Segundo, traer ao pleno esa proposta para a súa aprobación. Segundo lugar. En terceiro, acudir conxuntamente co resto de representantes políticos dos veciños de Burela para arroupar a persoa designada e poñer en valor ese cambio de rueiro. Esos serían os 3 pasos que, ao noso xuicio, debería facer un alcalde serio para unha vila como a Burela. Pero xa sabemos que a seriedade de vostede non camiñan da man, señor alcalde. Moitas gracias. Penso que ten que revisar o concepto que ten de mí. Son unha persona seria, digo yo, de verdade. E que me coñece, sabio. O sea que aí vamos a entrar. E outra cousa, vamos a ver. Fíxose un acto de unha iniciativa dunha concellería aquí, como é de igualdade, que ten esa potestad, pode ter esa oportunidade e esa proposta de facer un homenaxe a unha persoa que exactamente é moi querida no povo e había que aproveitar a coyuntura. Naquel momento fíxose unha cuestión testimonial sí, adiantándose un pouco que vai o que estamos facendo agora, pero realmente está sempre justificado. Non houve intencionalidade, ni deixamos de ser serios por eso, ni moito menos. Eu penso que agora mesmo estamos recoñecendo todos os grupos, pero fíxose precisamente por homenaxear a unha persoa e colocóuselle ali, digamos, provisionalmente hasta hoxe, a cuestión, pero non ten por que non poñerse, porque además estaba todo o mundo de acordo de poñer, pois aí, se queda, e se non, pois bueno, pero eu penso que era o bon de facelo naquele momento. E ademais coincidindo ca data perfecta para facelo. Bueno, pois vamos entón a doña Noelia, sí, antes de... Nada, só quería comentarlle que o punto 3 estaban ustedes invitados. Se non acudiron ao acto, sería porque non puideron ou porque non quixeron. Nada máis. Vale. Bueno, pois para rematar, vamos logo a aprobación do punto, a dedicación na Rúa Gloria da Corneta. Votos a favor? Ben, pois moi ben, moitas gracias, unanimidade, eso está ben. Bueno, o punto número 5, dación de conta de decretos da alcaldía, que xa o teñen, o número 6, dación de conta do acordo da Xunta de Goberno, tamén o deben de ter, o 7, outras peticións, moción, Casa do Caminero. Isto é unha moción presentada polo Grupo Popular, cando queira. Don Manuel. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Paso a ler a exposición de motivos da moción que presentamos aquí, instando ao señor alcalde presidente para restaurar e pôr en valor a Casa do Caminero. No ano 2005, o Concello de Burela e o Ministerio de Fomento asinaron o convenio polo que se transfería ao Concello a propiedade do tramo da Nacional 642 que pasa polo noso termo municipal. Iso supuxo un investimento duns 800.000 euros que serviron para levar a cabo en 2006 unha bella demanda, a ampliación da plataforma e a suavización das curvas da indicada estrada dende a Ponte da Marosa ata o límite con Cervo e o entronque coa variante. Ademais, fixéronse as beirarrúas pola marxe dereita dende o Correo Vello ata a variante e na mesma marxe en todo o tramo do Perdouro, incluído o alumeado. Nese convenio tamén estaba incluída a cesión ao Concello da Casa do Caminero, que era a vivenda do encargado do mantemento do vial e, ao mesmo tempo, servía como almacén de material. Unha edificación ubicada na intersección entre as rúas da Casilla, as Ribeiras e Vilar. Hoxe en mal estado, pero que forma parte do patrimonio e que, polo tanto, entendemos que o Concello debe coidar. Por todo o indicado, propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal do Concello de Burela a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, o Concello de Burela procederá á restauración da Casa do Caminero e a súa posta en valor. Segundo, o alcalde presidente adoptará as medidas oportunas para encargar a redacción do proxecto de restauración no prazo máximo de 6 meses. Terceiro, o alcalde presidente incluirá nos presupostos municipais para o presente ano 2022 que presente á Corporación Municipal a contía económica suficiente para licitar e adxudicar as obras de restauración da Casa do Caminero.
E cuarto, o alcalde presidente presentará aos grupos políticos municipais no prazo de 6 meses unha memoria estudio sobre posibles usos da indicada edificación que, en todo caso, contemplará o seu aproveitamento como espacio público, divulgativo e formativo. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas gracias, don Manuel. Don Mario. Moitas grazas. E nos, evidentemente, non temos absolutamente ningún problema con esta moción, estamos a favor de que así se faga. Simplemente indicar unha cousa. Dice o teor literal que acaba de ler, fixéronse as beirarrúas pola marxe dereita onde o Correo Vello ata a variante. Home, non. A marxe dereita das beirarrúas chegan á Casilla. Hasta a variante, que saibamos de momento non hai beirarrúas. Tampouco nos veñamos arriba e sobredimensionemos o feito. Dito isto, que xa o queríamos aclarar, nós estamos a favor da moción e votaremos. Grazas. Moitas gracias. Bueno, é moi curioso isto desde o ano 2005, a cantidad de gobernos que se pasou desde o ano 2005 hasta os nosos días, e non estaba inventariado. Esa casa non estaba inventariada. Non sei se se pasou naquele momento, pero no momento non figuraba no inventario. Bueno, miramos exactamente, agora sí o temos no inventario, agora, pero na anterior non estaba, por exemplo, nas anteriores. Tivemos ali, claro, eu entendo que sería unha boa medida retomar, bueno, recuperar, porque é unha casa que garda relación con todas as casas dos camiñeiros que había en toda Galicia, unhas casas pues, máis ou menos similares en todos os aspectos, ten un valor etnográfico extraordinario. Tivemos ali, incluso ten un forno, bueno, ten unhas cousas que serían interesantes. Pero hai dúas cousas. Unha delas que está en ruína total. O sea, o tellado, o que está por dentro, todo eso agora mesmo xa non serve. Había que recuperar eso. Dice usted 6 meses, en 6 meses faga isto, tal. Eso é moi difícil porque hai que calcular cuánto vale siquiera a coberta. Xa solamente a coberta. Debe ser unha cousa extremamente cara. Despois por dentro está todo, non sirve absolutamente para nada. Pero hai un problema gordísimo, que está fora de alineación. Fora de alineación. Eso que significa que no plan xeral, vostedes fixarase no ano 2014, non tiveron en conta eso. Está fora de alineación. Que non se pode facer. Non se pode facer absolutamente nada. Teríamos que coller a casa, se hai terreno detrás, e collerla e pousala un poquinho, pero eso non se pode facer, porque detrás xa non é terreno da vivenda. Bueno, qual é a consecuencia de todo isto? Pois que non vamos poder facer, de momento, nada. Miraremos a ver que é o que, pois, ao mellor sacar, porque iso hai que tiralo, dado que pode correr risco incluso de que se veña para adiante, para a rúa, e facer algún estrago, non? Así que, en principio, non nos podemos comprometer absolutamente en nada en ese aspecto, porque o que sí que vamos a mirar, xa lo contaremos no seguinte pleno, vamos a mirar como esta cuestión no aspecto legal, para si se pode ou non recuperar. Que tal como está agora mesmo non se pode, porque está fora de alineación. Hai outra casa que está parada, un pouco máis para adiante, que está fora de alineación e por eso se está paralizada. Todo aquilo que non esteña na línea, pois non pode. Xa ao cometer unha reforma xa ten que cumprir os requisitos que están estipulados no plan xeral. O plan xeral non está contemplado poder facelo porque está, xa digo, fora da alineación. E por esa razón, que vamos a facer? Eu tamén lle digo unha cousa, sí que sería, pero casi como unha cuestión etnográfica, recuperala e dalle un uso social ou dalle un uso de servicios sociais ou cousas dese estilo, ou culturais. Pero agora mesmo non se pode. Non se pode. Xa lle direi máis polo miúdo que é o que se pode realizar e como. Se se pode facer algo, falase. Se non, pois habrá que derrubala e quedarnos co solar. É así. Eu que lle comento, porque é o que sabemos agora de todo isto. Eso non se pode facer nada. Tal como está o plan xeral. O sea que, porque non se pode, sería a reposición, sería facer, aproveitar o solar, aproveitar as fachadas da casa, que eso era de pedra, bueno, eu penso que era unha cuestión moi guapa, ademais. Pero por dentro está destrozada, unha parte do tellado está a punto de caer, que eso vamos ter que, xa veo a arquitecta, e posiblemente haxa que sinalizar ali para que non se pase nada, nem se atreva a entrar. Que a mellor hai unha persona que entra por ali descuidadamente, sin saber o que hai dentro, e pode destrozarse. Así que, de momento,
non nos podemos comprometer nin a facer ningún estudio para a ver que uso, nin meter un orzamento para facer isto, porque non se pode. É así. Así que xa, técnicamente, xa lles informaré un pouco máis para adiante que é o que se pode levar adiante. É así. Non é que quere de momento retirar a moción ou vamos á aprobación, pero nosotros non lle podemos aprobar. Como queira, usted, don Manuel. Só unha cuestión. Sí, sí. Unha pregunta formal, técnica casi. Dado que se está facendo unha redacción, se está redactando unha modificación do plan xeral, eso non podría solucionar ese inconveniente? Esa é unha das cousas que vamos a mirar. Vale. Esa é unha das cousas que vamos a mirar. De todos os xeitos, hai que ter en conta onde está situada a casa. Está exactamente a 50 centímetros da estrada. Claro, iso tamén, dun xeito ou do outro, aí non pode quedar, ainda que sexa por seguridade de quen poida habitar esa casa. Non? O sea, o que vostede acaba de comentar é o que vamos a mirar, a ver que se pode facer de alguna maneira. E entonces xa lle lo comunicaremos. Ora, compromiso non podemos coller para arranxar aquelo ou modificala ou darlle un servizo, porque non podemos. Ahora mesmo non se podemos. Don Manuel, cando queira. Moitas grazas, señor alcalde. En primeiro lugar, permita que me santigüe, xa que estamos a piques de entrar na Semana Santa, se en 6 meses non son capaces de valorar e proxectar a restauración e recuperación desa vivenda, vaixe Dios ou vexa, vaixe Dios ou vexa. E no tocante ao tema que dice vostede de que está fora da alineación. É certo, somos conscientes deso. Pero eso non debería de ser un conveniente, señor alcalde. E digo yo por qué. Vostede, tal e como comentou o señor Pillado, adiantándose a miña resposta, na campaña electoral de 2015, que dixo a bomba e platillo que modificaría o plan xeral de ordenación municipal. E sobre iso nada coñecemos nin nada anunciou vostede, moi dado aos anuncios. En todo caso, promovo os cambios no plan xeral de ordenación municipal, tal e como lle indicou o señor Pillado, e introduza os pertinentes para que a casa dos camineros se poida restaurar. Eso non debería ser un inconveniente. Eso parece máis ben unha excusa de mal pagador, señor alcalde. E lembrolle, consideramos que é obriga desta corporación e do Concello a preservación do noso patrimonio e tentar deixárllelo ás vindeiras xeracións nas millores condicións posibles. A Casa do Camineiro non ten un especial valor arquitectónico, é certo, pero é a Casa do Camineiro de Burela, con todo o que eso significa. O oficio do camineiro era, no seu momento, un oficio demandado, pero que tamén tiña non poucos inconvenientes. Este oficio deixou pegada en Burela, tanto que hai unha familia que se chama a dos camineros e que teñen o seu asentamento no Correo Vello, se non me equivoco. Non? Cultura non é só levar teatro e música á Casa da Cultura, señor Llano. A cultura é moito máis, por exemplo, recuperar o noso patrimonio. E o Concello ten a obriga de recuperar o patrimonio público, o patrimonio que é de todos, e poñelo a dispor da veciñanza e dos visitantes. No caso da Casa do Caminero, se se recupera, ábrense varias oportunidades. Por exemplo, un centro de interpretación do propio oficio do caminero, ao paso do tempo, ou unha especie de pequeno museo sobre a historia de Burela. Pero para levar isto para diante hai que comprometerse, e o mellor compromiso é apoiar a nosa moción, señor Llano. Por certo, sabemos que os cartos non se sachan na horta. Por eso, señor alcalde, sabedores como somos da súa gran capacidade de traballo e adicación ás cousas do Concello, e sabedores de que vostede ten moitos frentes abertos e está a loitar por moitas cousas, nós poñemos uns prazos prudentes para que vostede lle atenda esta actuación, pero que non lle impida perder de vista todo o demais traballo arduo que ten riba da mesa. En o que se refire aos cartos, vostede non hai moito tempo que dixo que había remanente de tesourería. Acábase de demostrar hoxe. Se non quere gastar, fale co presidente da Deputación, que podería estar disposto a colaborar. O certo é que dá mágoa ver o estado da Casa do Caminero, un patrimonio de todos, e que está como está. Poida que sexa o exemplo de como está este goberno municipal. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, Manuel. Ahora vamos a antiguar eu, a ver se ahora me vai a entender.
A ver se me entende. Porque, vamos a ver, eu fun claro na miña exposición. E tal como está a circunstancia, a máis, vou dicir unha cousa, podemos modificar o plan xeral para manter a Casa do Caminero, pero é que inmediatamente todas as casas que teñen fora de alineación, todos aqueles que queran meterlle máis baza e aproximarse máis á estrada, van a ter a oportunidade. E iso penso que contradice o que se pretende facer. Non se pode coller, ala, non, porque esa é a Casa do Caminero, vamos a sacala de ordenación, non pode ser. Non pode ser. Estou dicindo que tal como está a circunstancia, vamos a estudiar técnicamente e a ver cuáles as posibilidades que se pudera ter sobre esa casa, sobre o solar desa casa. Eso non lle nega a nadie. Que vamos, como se pode comprometer a 6 meses, 5 meses? Non vamos a facer a cuestión de coller un orzamento, é dicir, vamos a modificar a casa cando de momento non se pode facer. De momento non se pode facer. E claro, hai que ter en conta, e hai que ser, pois eso, neutrais na decisión e a ver como afecta esa decisión ao conxunto do Concello de Burela. E, por tanto, hai que ter moita precaución. Así que, xa eu digo, dentro de no próximo pleno ou algo así, ou falámoslo antes, saberemos como pode ser técnicamente as posibilidades que poida ter esa casa. Pero, de momento, non é aquí, que lle falta isto, que lle falta aquelo, que... A Casa do Caminero coñecémoslo todos, porque en todos os lugares houve casas de camiñeiros, porque era o método e a fórmula que había para arranxar pues, as estradas. Todas son moi parecidas, estaban ben, incluso en algunhas tiñan hortas detrás da casa, esta non. Tiñan, eu que sei, fórmulas para facilitar a vida da familia que tuvera habitada aí. Etnográficamente é importante, claro que sí. Que, por certo, xa meteronselle unha variación, non sei, pues, nas fiestras, e máis nas portas e todo eso, que xa nos adapta, non é a primeira cuestión que se puxo, eso seguro. Pero agora xa lles comentei, é o que hai. Eu, se quere, levamos a presentar moción e voulle votar en contra, non por nada, senón porque realmente ahora mesmo non podemos executar ni facer nada sobre ese sentido da moción, non podemos facelo. Así que usted dirá, se quere, sigue con ela e votámola. E se non, pois, agardamos. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Vostede di que non se pode facer. Non se pode facer porque vostede non se pon a traballar. Ten tempo, 6 meses son moito tempo. Se tuvera algo feito en relación ao plan xeral de ordenación municipal, pois xa teria moito avanzado. E por outro lado, coñece vostede o que é o interese público? O interese público. Esa salvidade que funciona como caixón desastre para facilitar as modificacións dos plans xerais modificais. Vostede sabe o que é o interese público. Son todo excusas. Vostede non quere apoiar esta moción porque non lle interesa. Bueno, vostede saberá. Eu creo que lle está dando así un pouco máis as costas a Burela. Pero vostede saberá, Vostede saberá. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pues vamos allá. Vamos a votar entonces a moción. ¿Votos a favor da moción? Votos en contra porque somos ponentes. Eso é así. Votos en contra. Aprobado. Non se pode executar. Pero que é eso de trata? Pero bueno, xa me santigüei unha vez. Ben, vamos ao seguinte. O seguinte é Casa do Caminero, despois a moción da atención primaria, que é tamén presentada polo Grupo Popular. Ana, cando que... Gracias, señor alcalde. Ben, pois procedo á exposición de motivos da moción que presentamos. Durante estes 2 últimos anos, o sistema sanitario español e o galego, por suposto, foron sometidos a un importante exame debido á pandemia, que afectou moito ao ámbito hospitalario e moito a atención primaria. En atención primaria, a Xunta leva xa anos traballando na súa reforma. De feito, antes da pandemia xa se aprobara, estaba en marcha o Plan Galego de Atención Primaria 2019-2021, que fixaba diversas liñas de traballo e non só falaba de novas medidas, senón que, ademais, contemplaba a incorporación nestes últimos anos de 331 profesionais a este nivel asistencial. Sin embargo, o déficit de personal médico de atención primaria en todo o sistema sanitario español dificulta contar cos recursos humanos necesarios. Para poder afrontar este problema, en Galicia fai anos que se implantaron xa medidas como o contrato de continuidade ou máis recentemente a incorporación de técnicos de saúde.
A Xunta anunciou tamén unha convocatoria de plazas de médico especialista en atención primaria a través dun concurso de méritos que será unha oportunidade para incentivar a incorporación de facultativos naqueles concellos, como pode ser o noso, no que existen dificultades para a cobertura de plazas. Esta convocatoria vai ser posible gracias a unha reforma legal que tanto o BNG como o PSOE votaron en contra no Parlamento de Galicia. Ademais, hai cuestións que son competencia do Goberno do Estado que están sen resolver, como atender a petición do Parlamento Galego, onde sí que todos os grupos políticos solicitamos a creación da especialidade de urxencias, que permitiría mellorar a formación específica dos profesionais e evitar que os MIR de primaria, unha vez rematada a residencia, acaben traballando en urxencias. Tamén está pendente a incorporación de máis prazas de formación que amplíen o número de profesionais que se forman en Galiza para a atención primaria, así como a flexibilización do sistema de acreditación de plazas e a mellora do programa formativo de atención primaria. Por isto, o Grupo Municipal Popular propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. No punto primeiro, os seguintes apartados. Primeiro, a eliminación das limitacións na taxa de reposición do persoal sanitario. Seguinte, a creación con tramitación preferente da especialidade de Medicina de Urxencias e Emerxencias tal e como foi exixida de xeito unánime no Parlamento de Galicia. A flexibilización do sistema de acreditación de plazas de formación, así como a mellora do programa formativo da especialidade de Medicina Familiar e Comunitaria, e proceder á convocatoria extraordinaria de máis plazas MIR de Medicina de Familia ou, cando menos, resolver positivamente a solicitude de Galicia de incorporar 65 novas plazas formativas de Medicina de Familia á vindeira convocatoria. E como punto 2, apoiar a decisión da Xunta de Galicia, dada a negativa do Goberno Central a tomar outras medidas para aumentar o número de médicos de familia, da creación dunha nova categoría de facultativo especialista en atención primaria e da regulación do seu acceso a través dun concurso de méritos para incentivar que se cubran as plazas de difícil cobertura e solicitar que entre as ofertadas se inclúan as plazas vacantes do Centro de Saúde de Burela. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Respecto a isto, temos dúas emendas. Discutimos antes a moción, despois pasamos ás emendas. Bueno, vai todo, vamos a discutirlo todo, non? Quero dicir que vou dar a palabra a Mario para que ten unha emenda que tamén que fale desto e despois falaré eu e despois seguimos todo no seu conxunto. Ben, entendo que o que falamos antes de comezar o pleno é que se propuña a moción, despois se propuñan as emendas, o secretario explicou perfectamente a orden de votación, entendo que o debate, digamos, cada grupo expón a súa opinión. Vale. Ben, valorando a moción e tamén falando da nosa emenda, para nós a exposición de motivos da emenda da moción do Partido Popular non é certa de todo, incluso digamos que é mentira, porque o problema da atención primaria non é derivado do COVID, o COVID empeora, evidentemente, pero o problema é de moito antes. O problema da atención primaria, o problema da sanidade en Galicia son os 13 anos do goberno do PP na Xunta de Galicia. Desde 2009 daba ser recortando o orzamento e estamos na acordo do Estado español, son 12% do orzamento, 2 puntos menos da media do Estado, moitísimo menos do que se recomenda, o que aconsellan os estudos, que é o 25% do orzamento. Cada ano baixa, como decimos, o orzamento, teño aquí cifras na exposición de metidos desta emenda, estamos falando de 270 millóns de euros menos, e aplicando o IPC, que en 2009, cando entrou o Partido Popular na Xunta de Galicia. En canto ao persoal, é dizer, o problema do persoal non é un problema de agora, pero que o Sergas nunca atendeu este problema. É certo que é unha competencia do Estado, por iso nós respetamos o punto número 1 da moción, pero é certo que a Xunta nunca se preocupou moito por solucionar ese tema. De feito, damos este dato que concretamente dos 400 MIR de atención primaria que se formaron ou que saíron formados nos últimos 5 anos, só 214 traballan en atención primaria e cada ano reduce esa cantidade, non? E con respecto da taxa de reposición, é certo, para que isto foi creado por un goberno do PP en Madrid.
Así que, claro, que é moi fácil acordarse agora cando gobernou só en Madrid, pero que estuvo gobernando moitos anos o PP e non semellaba ser ese un problema. Por un pouco, por todo o exposto na nosa emenda, nós o que propoñemos, aunque hai tamén unha emenda da totalidade, é manter o punto 1 da promoción do PP, que estamos de acordo, e sustituir o punto 2 da moción que acaba de presentar a compañeira Ana Álvarez por unha serie de puntos que propoñemos aquí, que paso a comentar. Punto número 1, garantir a capacidade e calidade docente para atender a formación dos profesionais MIR, elaborar con urxencia o plano de ordenación de recursos humanos para identificar as necesidades de persoal de cada colectivo e proceder á súa cobertura en todas as categorías. Punto número 3, rematar coa política de precariedade, explotación na contratación, ofertando contratos dignos para evitar que sigan marchando profesionais ben cara a privado ou estranxeiro. Punto número 4, posta en marcha dun plan de retorno e captación dos profesionais que emigraron ou optaron pola sanidade privada, baseado na convocatoria de todas as plazas vacantes, a estabilidade laboral e a eliminación da precariedade na contratación. Incorporación á carteira de servicios de atención primaria de categorías imprescindibles para prestar unha atención integral e descolapsar as listas de espera, persoal de psicología e farmacia, terapeutas ocupacionais, logopedas, traballadores sociais, podólogos, nutricionistas, o que fixera falta. E punto número 6, pôr en marcha a carteira de servicios a recoñecer un mapa de competencias de cada categoría profesional. Enfermaría, fisioterapia, matronas, TKs, PSXs, celadores, e das outras categorías que habería que incorporar persoal calificado, preparado para exercer a súa propia carteira de servicios e con elo contribuir a unha mellor calidade asistencial e a desconxestionar as axendas. Tendo en conta a emenda que presenta tamén o PSOE, o Grupo Socialista, nós vamos dicir directamente, proponimos o seguinte. Tendo en conta que nós respetamos o punto 1 da moción do PP, é que nos 3 últimos puntos a emenda do PSOE tamén parece respetar ese punto, é que no que protexe ao PSOE se recollen o punto número 1, o punto número 5 e o punto número 6 da nosa proposta. Nós plantexamos que se engaden o punto número 3, 4 e 5 da nosa emenda a do PSOE, poderíamos acordar os 3 grupos e aprobar esa emenda. Xa nada máis dou paso ao que queira expresar o Partido Socialista. Bueno, por moitas gracias. Eu penso que na nosa emenda van, de alguma forma, recollidos todos os puntos da súa proposta. Estuve revisando e dunha maneira, non estarán redactados da mesma maneira, pero sí que o fondo é o mesmo. Bueno, con respecto á proposta, eu non sei, hai que estar preocupados porque que agora o Partido Popular se dedique a presentar emendas en todos os concellos, en todos, ou en Ribadeo, en todos os lados, todos, adaptase un pouquiño a particularidade de cada un dos concellos, pero que seña o PP, quen este ahora preocupado pola desfeita que fixo durante moitos anos e vendo o que vai vir, porque iso é algo moi preocupante. Os profesionales sanitarios saben do que estamos a falar. Dentro de 2, 3 anos vai ver como non se mellora, como non se reforma, como non se preocupe todo o mundo de ter unha sanidade pública axeitada, vai haber un crack. O sea, isto vai estoupar por todos os lados. Claro, a Xunta de Galicia, durante moitos anos, do ano 2009 a hoxe, vese que se vai degradando. Todos os días aparecen noticias, todos os días, noticias de que ocorre en tal sitio, en tal centro de atención, nos hospitais, vaise degradando o que é a atención como servicio público de calidade, universal, con todas as garantías. Estáse degradando. Estáse recuperando un sentimento que é de volver á privada, de intentar ir á privada porque non se sinten refrexados, non se sinten atendidos na pública. Eso sí que é un peligro importante. Ustedes conseguiron e acabaron en estos últimos anos de xerar unha desigualdade tremenda no que é na cuestión de sanidade, pero unha desigualdade espectacular. Claro, que veñan agora como intentando de que se o goberno central non saca 500.000 plazas de MIR para compensar o que vai a ocurrir aos de primaria, aos de especialista. Ollo, que hai que ter moito cuidado co que fan vostedes porque a parte de ter un orzamento baixísimo,
que cada ano van mermando, en vez de ir subindo, van mermando as posibilidades da atención da sanitaria, tanto da primaria como dos hospitais asistencial. Van mermando os orzamentos, van mermando as posibilidades, pero vamos a ver. A calidade do traballo que fan os profesionales da sanidade desde o ano 2009 agora foi en decadencia absoluta, en precariedade. Xente que chaman pola mañán para que atendan pola tarde unhas horas. Se non o fan, ala, usted para o último da lista. O sea, están intentando desprestixiar de tal maneira a sanidade pública que dá pena. É claro, que vengan agora a intención clarísima de que si non sei que, si no Parlamento non se votou, vamos a ver. A responsabilidade única de como funciona a sanidade en Galicia é cousa do Partido Popular. Cousa do Partido Popular. Ten todas as atribucións na cuestión laboral, na cuestión do persoal. Non cuida o seu persoal, non o cuida. E hai unha desfeita, lóxicamente. Hai 4.000, ao mellor aquí en Burela, que xa van a querer marchar. Por que non van a querer marchar? Porque a irresponsabilidade, yo desprecio grandísimo, eu vou dicirlo sempre, que sempre que teño oportunidade, e agora teño oportunidade, vou volver a dicirlo. Vostedes reventaron o que eran as posibilidades sanitarias na comarca da Mariña, eliminando a área sanitaria propia. Eso que fixeron vai traer unhas consecuencias prácticas que xa se está vendo. Xa se está vendo. A xente, eu conocí un hospital, cando vim para aquí, para Burela, ya era realmente un centro onde había investigación, onde había iniciativa, onde había autonomía sanitaria, onde había autonomía económica, onde había autonomía para que todo profesional pudera desenvolver proxectos. E eso se acabou. Ahora, os profesionales, moitos deles xa non queren vir aquí porque saben que van ser, nada, non van ter importante. Por tanto, unha das cousas que pido aí xa é a recuperación da área sanitaria propia da Mariña como elemento fundamental para defender a sanidade pública, porque é o que temos que defender. Ollo co que está pasando ca sanidade pública, ollo. Vostedes con estes remendos non van a conseguir nada, porque isto é, aquí unha cuestión placebo, a ver se de alguma maneira se entende, ou o público entende, que realmente quen ten o problema é o goberno central. Cando os gobernos centrales, cando estaba o PP, fixo todo o contrario do que ustedes piden aquí. O contrario. Senón, analizámonos un por un. Así que, por un lado, vexo esa oportunidade de interés político no aspecto de vamos a ver si colamos e evitamos que se nos meta a culpa da desfeita que vai a pasar en pouco tempo, dado que todo vai desviándose cara aí, vai encorando para ese lado. Así que nosotros, claro, xa temos moitos puntos aquí que foron acordados por todas as plataformas de Galicia con respecto á sanidade pública, que defenden a sanidade pública. Introducimos, lóxicamente, a recuperación da área sanitaria. E ustedes non o leron, pero recomendo yo que o lea. Unha iniciativa que tuvo no bipartito, e xa lle poño aquí, a recuperación de establecer un documento base do Plan de Mellora de Atención Primaria proposta xa no ano 2007 ao 2011. Eso, nada máis chega no ano 2009, o señor que agora anda por Madrid, meteron nun caixón. E ese é un documento que invito a colean. Invito a colean, porque realmente ves unha intencionalidade clara de mellorar todo. E sería se checara a aplicar, teríamos hoxe, para presumir a estar saltando de alegría, unha atención pública extraordinaria na cuestión sanitaria. O sea que eu non llevo a votar a favor da moción, ni moito menos. O que están a proposta de don Mario, eu penso que se estuveno revisando antes e vendo os seus puntos se coinciden, non na redacción exacta, pero sí no fondo, sí que coincide. E tamén incorporo os puntos que ten aí a instar ao goberno da cuestión de limitación das tasas de reposición, que é verdad, pero eso que non inventou a limitación das tasas de reposición foi o Partido Popular. Sí, ahora dáse cuenta. Pero que non hai que se dé conta, do conta deuse sempre, pero está tratando de desviar o tema. A creación de especialidade de medicina de urxencias e de emerxencias tamén, pero ollo tamén co que pretenden facer, porque eu escuito cousas por aí, con algunha cuestión e algunha especialidade que queren inventar, por exemplo, para que un profesional poida atender a primaria, pero tamén poida atender arriba no campo. O sea que hai que mirarlo todo. Eu non me fío moito da cuestión sanitaria, tal como está xestionada polo Partido Popular. Non me fío nada. Digo yo así, sinceramente, teño que dicirlo así.
Bueno, hai exemplos a punta pala, pero vamos a deixar a cuestión. Entonces, pero bueno, de todas maneiras, incorporamos a eliminación de limitación de tasa e a creación de especialistas de medicina de urgencias e emerxencias. E despois procede a convocatoria extraordinaria 2000, claro que sí, xa se está facendo. Ustedes, na Xunta de Galicia, deixouse de darlle emprego a 145 especialistas en 1000. O sea, a pouco e a pouco perderonse máis de 1000 empregos desde o ano 2009 hasta hoxe. Eso é moi serio. Ustedes teñen que revisar. Revisar, é de coña isto. O que se está a facer con moitas cousas, pero sobre todo que a sanidade pública, mire que levou tempo a acadar o nivel que tiñamos. Levou tempo e sacrificios e tal, pero en pouco tempo ustedes xa cambiaron radicalmente o que é o concepto e a xestión do que é a sanidade pública. Cambiaron completamente, pero para peor, lógicamente. Así que nosotros eu penso que incorporamos os seus puntos, incorporamos tamén algún dos seus, eu penso que a moción vai completa e vai pensada para que a potencialidade da sanidade pública saxe reflexada nesta emenda. Doña Ana, cando queira. Bueno, parece que todo o que propoñemos é mentira e todo é falaz, o que nos expoñemos, na nosa exposición de motivos. Si, antes de nada, sí que é certo, a taxa de reposición efectivamente foi implantada polo PP, sí, nun momento de unha crisis especial onde houve que aplicar unha taxa de reposición a todo o funcionariado do Estado que estaba excesivamente engordado. En algún momento, fora quen implantar esa taxa de reposición, en algún momento habrá que suprimila. Por eso se pide. Ben, falan vostedes dunha proposta falaz na nosa exposición de motivos. Mire, falaz é dicir que o orzamento para a sanidade se recortou con respecto ao 2020, por exemplo. Digan a verdade, o único que se recortou foi o fondo COVID para reformas nos centros motivados pola pandemia. Fondo que obviamente desapareceu no 2022. Falacia é falar de personal que se perdeu nos últimos 12 anos. En primaria, cando o balance, que tamén teño cifras aquí, cuadros e datos, dende o 2008 ao 2021 son 104 médicos de familia máis, 378 enfermeiras de atención primaria máis e 369 plazas máis do resto de personal. Isto en atención primaria, é certo, perderonse 20 plazas de pediatría, tamén se perdeu moita natalidade e moita población en edad pediátrica. Aínda descendendo a población galega, desde aquela aumentáronse as plazas de médicos de familia e enfermería. Falacia é dicir que recuperar as xerencias separadas de primaria especializada é a solución. Non é así. Os 3 niveis asistenciais, a promoción da saúde, a prevención da enfermedade e o tratamento da mesma, deben ir da man, con xestión conxunta, con comunicación, con traballo interdisciplinar, se queremos que funcione. Falacia é dicir que se baixou a inversión en personal desde o bipartito. Saben canto baixou o gasto en receita e farmacia no orzamento do 22 respecto ao 2009? Por mor da entrada en uso da receita electrónica do medicamento xenérico? Pois houve un aforro de 123,8 millóns con respecto ao do 2009. E deses 123,8, nada menos que 99,7, que son 100 na práctica, foron aumentados en gastos de personal con respecto a eses últimos presupostos do bipartito. 100 millóns máis en personal que no 2009. Señor Pillado, eu non lle apliquei o IPC, xa lle aplica usted. En canto a isto que din de reter os profesionais en primaria porque según vostedes se van de puro maltratados, non modifiquen vostedes a verdade. O certo é que unha porcentaxe moi elevada dos MIR que rematan medicina familiar e comunitaria non se van, son absorbidos polas urxencias hospitalarias. Daí a necesidade da que falamos no punto primeiro, de crear con absoluta preferencia a especialidade de urxencias e emerxencias na que ambos estamos de acordo. Non se foron. Temos estudios e temos números. Desde fai 10 anos, o 91% dos especialistas que remataron esta especialidade en Galicia están traballando no Sergas. E direilles máis, o 64,5 deles por cen teñen plaza en propiedade a día de hoxe. Que non estuvemos ben tratados agora neste goberno con Feijóo. Miren, eu empecé a traballar no 99 e fixen contratos de 2 horas desplazándome desde Lugo a Ourol para traballar 2 horas, para un permiso de consulta. Eses contratos non son novos, non son novos.
Miren, no ano 2017, unha vez superada a fase de axuste da crise económica, o Consello Interterritorial do Sistema Nacional de Saúde, a proposta da práctica totalidade das comunidades autónomas, abordou o tema das necesidades de profesionais médicos no sistema e acordou a creación dun grupo de traballo para a adopción de medidas concretas para paliar esa desigual distribución de médicos en determinadas especialidades en determinados territorios, como as zonas rurais. A entón ministra Dolores Montserrat elevou ao Consello Interterritorial distintas recomendacións deste grupo de traballo, cunha serie de propostas que correspondían a executar, en parte, as comunidades autónomas e noutra, o Ministerio de Sanidade, como foron, por exemplo, priorizar a revisión dos requisitos de acreditación de centros e unidades docentes para a formación sanitaria especializada nas especialidades maioritariamente deficitarias, medicina de familia e pediatría, as que máis. Impulsar unha modificación normativa que flexibilice e axilice o procedimento de creación de centros e unidades docentes para a formación sanitaria especializada, de forma que permita aumentar a oferta de plazas de formación de especialistas. Modificar o Estatuto Marco do Personal Estatutario dos Servicios de Saúde introducindo un novo artigo para incentivar a provisión de plazas de difícil cobertura no conxunto do Sistema Nacional de Saúde a través da creación dunha figura contractual de maior estabilidade. Poñer en marcha un rexistro estatal de profesionales sanitarios e realizar en base ao mesmo un estudio de necesidades de especialistas. Miren, pouco despois deste Consello Interterritorial en abril de 18 de que todas as comunidades autónomas gobernadas por o PSOE e os nacionalistas votasen a favor de urxir tremendamente ao goberno naquel momento a tomar estas medidas, en xuño dese mesmo ano produciuse unha moción de censura que levou ao poder ao PSOE co apoio dos nacionalistas varios. E nese mesmo momento acabouse a urxencia para o goberno para adoitar todas estas medidas das que estábamos falando. Miren, Galicia remitiulle en novembro de 2021 ao Ministerio de Sanidade toda a documentación para solicitar a acreditación de 64 novas plazas de formación de medicina familiar e comunitaria para atención primaria, pasando de 142 a 206, que supoñen un 45% máis. Acompañouse do rogo de que se favorecese ao máximo a posible acreditación destas plazas de xeito extraordinario e que se ampliase o número de plazas actual da convocatoria, que é unha situación que está prevista no marco normativo, para que no ano 2022, neste, xa puidésemos contar con estas novas plazas e incorporalas mediante ampliación de oferta. Este rogo non foi, por suposto, atendido polo Ministerio de Sanidade, aínda que, curiosamente, foi informando favorablemente a maior parte das plazas que se lle solicitaron. Por outra banda, celebrouse en Gran Canaria un Consello Interterritorial do Sistema Nacional de Saúde monográfico sobre atención primaria, que o Ministerio iniciou a consulta pública previa dunha nova orde ministerial pola que se aproba o programa formativo da especialidade de Medicina Familiar e Comunitaria, os criterios de avaliación dos especialistas en formación e os requisitos de acreditación das unidades docentes multiprofesionais de atención familiar e comunitaria. Pois ben, a Xunta remitiu 20 propostas para flexibilizar a acreditación de unidades docentes de medicina familiar e comunitaria e mellorar o seu programa formativo. Por exemplo, que non debe establecerse un mínimo de profesionais por centro para ser acreditado, porque isto perxudica, obviamente, a comunidades como a galega, con centros de grupos pequenos. Tamén se considera necesario incrementar o tempo de formación que os residentes de especialidade de medicina de familia comunitaria pasan nos dispositivos de atención primaria. Actualmente pasan prácticamente as mesmas horas en hospital que en atención primaria. Outra das suxerencias incide na necesidade de que os residentes adquiran unha autonomía progresiva no seu desempeño e que no cuarto ano de formación sexan capaces de facerse cargo con autonomía dunha consulta de medicina de familia coa mesma autonomía que teñen os residentes de cuarto ano nos hospitais. A data de hoxe, o Ministerio non respondeu a ninguna destas suxerencias da Xunta e continúa sin publicar un borrador desta nova orde que tan urxente é para poder facilitar a formación de novos profesionais de medicina de familia. Miren, Galicia sí que adoptou medidas. Galicia ampliou a posibilidade de permanencia dos profesionais no servizo activo a partir dos 65. Modificou a Lei de Saúde de Galicia para permitir que profesionais extracomunitarios con formación MIR poidan incorporarse á función pública. Flexibilizou a vinculación do centro e área para que os mesmos efectivos poidan atender as necesidades de diversos dispositivos. Creouse unha figura de nomeamento de continuidade para permitir a formalización dun único contrato de ata 3 anos de duración, aumentando a estabilidade dos profesionais. Incentivouse a permanencia en centros de difícil cobertura con puntuación extra tanto nos méritos para traballar como actualmente na carreira profesional.
Incrementou as plazas ofertadas en formación MIR en Galicia. Actualmente, Galicia ten ofertadas todas as plazas, o 100% das plazas que ten acreditadas polo Ministerio. Ainda así, non son suficientes. En canto á medida que tanto se opoñen no punto 2 de a creación de unha nova categoría de facultativo especialista de atención primaria, pois os profesionais que accedan a esta nova categoría desempeñarán as súas funcións nas plazas vacantes dos centros de saúde con cupo de pacientes propios e con 2 gardas ao mes en puntos de atención continuada, como a todos os médicos de atención primaria. As plazas desta categoría adxudicaránse en propiedade mediante concurso de méritos, sin necesidade de examen de concurso a oposición. Polo tanto, os profesionais que acepten cubrir algunha destas plazas e asuman o compromiso de quedarse nelas durante alo menos 2 anos, teñen garantizada a plaza en propiedade para sempre no Servicio Galego de Saúde. Estas son nada menos que 106 plazas, que van resultar moi útiles para conseguir que profesionais mozos que acaban de rematar a súa residencia opten por cubrir plazas en quendas ou en lugares que adoitan quedar vacantes nas ofertas públicas de empleo ou nos concursos de traslados, como acontece en concellos como o noso. Non vemos, pois, un motivo para sustituir este punto na nosa moción, este punto 2, nin moito menos para sustituir toda a nosa moción, como plantexa o PSOE, que se ve na obriga de plantexar unha emenda de sustitución total que, en realidade, resulta ser unha moción de protección ao Goberno central. Non é outra cousa. Non vayamos a instar ao Ministerio a cumprir coas súas obrigas porque xa sabemos que non o vai facer. Gracias, señor alcalde. O Mario. Ben, grazas pola intervención, por esa contía de datos. Aquí creo que, supoño que todos os que intervimos vimos preparados da casa, vimos con datos, aquí teño 2 ou 3 folios, non vamos entrar no intercambio. Eu poderia dicir, por exemplo, de urxencias, poderia dicir que se ampliou o Hospital da Costa sen ampliar os servicios, sen ampliar as instalacións de urxencias, algo moi lógico, moi razonable. Ou, por exemplo, vostede falou do ben que funcionaban as cousas, de que non era real a alerta que facemos aquí de como está a sanidade e a atención primaria. Vou falar do servicio que conoce moi ben, servizo de radioloxía, hai 2 de 5, e hai 15 meses de lista de garda para unha ecografía. Entón, tamén as cousas non haberá tanto persoal, e non estarán tan boas condicións se pasa eso. Sobre todo é un problema das condicións do persoal. É o persoal que non está nos Sergas ou na atención primaria, está nas clínicas privadas ou no estranxeiro ou no resto do Estado, non vai vir aquí porque se ofrecen condicións moito peores. É un feito. Naide vai estando tranquilo na súa praza que teña no Rum ou no estranxeiro, naide vai vir a cubrir a Viveiro 80.000, unha praza, perdón, non 80.000, a praza de Viveiro polas tardes con toda a súa poboación. Porque non se dan as condicións. Entón, claro, é un problema, por eso nós insistimos nos puntos 2, 3 e 4 da nosa emenda, porque efectivamente falan acerca disso, de mellorar as condicións para que o persoal non marche, para que o persoal volva. E simplemente iso, é dicir, é un problema das condicións e de persoal. É certo que o Goberno do Estado ten moitas cousas que facer, claro que sí, para que as competencias de sanidade están transferidas á Xunta desde fai moito tempo. É a competencia da Xunta. O portavoz do Grupo Popular moitas veces, unha gran parte delas con criterio, dille ao alcalde que dá excusas de mal pagador, a que non atenda as súas obrigas. É o mesmo que está a facer a Xunta. É o mesmo que se traslada nesta moción. Botar valores fora, botarlle a culpa ao Goberno do Estado cando as competencias son da Xunta de Galicia, en sanidade. Precisamente iso. Pero para non entrar nun debate eterno e intentar sacar algún positivo, nós seguimos insistindo. Nós, a emenda da totalidade que plantea o PSOE, aceptámola se se inclúen os puntos 2, 3 e 4 da nosa emenda. En todo caso, non íamos inventar en contra ni na moción ni nas emendas, porque non votaríamos en contra de medidas para mellorar a situación da sanidade. Entón, en todo caso, se non se aceptan eses 3 puntos incluílos, pois porque damos por incluído xa o resto, é o punto número 1 da moción do PP, pois absteríamonos pois un pouco a ver o que saga adiante. Moitas grazas. Bueno, pues moitas grazas, Mario. É curioso a afirmación que dice doña Ana para rematar o seu turno, dicindo, claro, ustedes non fan isto porque non queren obrigar ao Goberno do Estado. Eso é exactamente a súa pretensión. A moción é meterlle as culpas ao Goberno do Estado.
resumiu usted perfectamente. Eu non teño tanta literatura, ainda ten aí xente que lle manda cousas. Porque, bueno, toda esa letanía que nos acaba de ler, sí, no, seguro, bueno, pero o problema é o que observo, xa, fora de tanta literatura, o que observo é a realidade. E a realidade é moi diferente da que cantan ustedes. Moi diferente. Eso é o problema que temos aquí. A realidade é moi diferente. Déficit de profesionais. Listas da Garda, pero eso é impresionante. Non é máis que chamar cualquera de nós. Ahora mesmo, mira, queríamos ir tal cosa. Por exemplo, as listas da Garda é total. Despois, atención non presencial. Pero como podemos seguir ainda? E o conselleiro de Sanidade dicía que era mellor implantar incluso unha fórmula para agrandar as posibilidades de facer a cousa telemática. Home, por favor. Non se hai unha baixa, non se coloca ninguén nela. O sea, eu penso que unha cousa é a letanía que usted acaba de ler aí perfectamente e outra cousa é a realidade. E a realidade non coincide para nada con que acaba de ler. Eu solamente defendo, sin meterme tanto tal e contratamos a sensación que temos agora, ou que teño personalmente, da sanidade pública en Galicia. Eso é o preocupante. E tal e como vai, non vai mellorar, con todos os datos que deu aí, non é certo. Porque tanto na atención primaria como tamén nos hospitais está se desviando a meu. Outro día houve un caso dunha persona de Sarre que mandaron a Vigo dun centro de saúde. Home, por favor, como se pode chegar a certas cousas que están pasando? O sea, parece que estamos nun país xa medio patatero no aspecto este. Así que a seriedade que temos que afrontar é defender ao máximo a sanidade pública e garantir a calidade asistencial e, desde logo, que sexa universal, que sexa para todos e que todo o mundo teña confianza na sanidade pública, que últimamente xa non está pasando eso. E crease moitas desigualdades sociais. Olliño, que nos temos que preparar e ben, porque quen responde despois ao final de todo é curioso o que pasa neste país. O sistema capitalista todo o mundo admite, pero cando hai problemas todo o mundo é socialista, que me respeten. E iso que temos que ter, unhas boas cuestións públicas, tanto na sanidade como na educación, como en cualquier outro ámbito. E iso é o que non se detecta aquí. E a Xunta de Galicia ten que responsabilizarse de toda a xestión da sanidade, cosa que vexo que non está facendo ben. Eu incluo esos 3 puntos porque realmente non importa, porque revisados están incluídos, xa yo digo, se quere despois mirémoslo polo miúdo, pero están incluídos na nosa enmenda, están incluídos. Así que nosotros non temos problema ningún en recuperar esos 3 puntos, porque xa de alguma maneira están aí, e incorporamos tamén os dos do PP que corresponde, que non é que non queiramos dicirlle ao goberno que ten que espabilar, non, eso non é, aquí non andamos con esas cosas tan infantiles. Entonces, pues bueno, ten que rematar a doña Ana, pero despois votaremos a moción, non? A emenda. Penso que é así. Bueno, pois doña Ana, cando queira remate. Mire, non vamos a entrar nun debate eterno, como dice o señor Pillado, porque podríamos estar co pim pam punto da tarde. A cuestión é que para non apoiar a nosa moción no punto que precisamente fala de ofertar as plazas vacantes que poden garantizar a cobertura en plazas delicadas, de difícil cobertura, que non só están aquí, As plazas de difícil cobertura non só están en Galicia nin no goberno de Feijóo. As plazas de difícil cobertura existen en Extremadura e existen en Andalucía e existen en Asturias e existen en Cataluña. Hai poucos profesionais formados. O Ministerio non acredita os suficientes plazas para formación. E temos un problema que non é noso, de Galicia, porque se fora noso de Galicia, iríamos por profesionais a Asturias e a Cantabria e a Andalucía, pero tampouco non os hai, porque hai un problema do Ministerio. Ben, non queren apoiar isto, non queren que esta xente consiga esta estabilidade, non queren que se cubran estas plazas que garantizan a súa continuidade traballando fixos aquí en Galicia. Pois para non apoiar todo isto, póñennos unhas medidas ou propóñennos que en algún caso xa están recollidas nas suxerencias e nas medidas que se tomaron pola Xunta que antes expliquei na intervención anterior, e moitas cousas que xa apoiamos e promovemos dende os acordos do Consello Interterritorial do 18.
En canto a outros puntos que son casi idénticos efectivamente nas dúas enmendas, non se trata de que non sexan oportunos, como exemplo o feito de que sexa máis oportuno ou non a ampliación de carteiras de servicios en primaria, por exemplo, ou que se leva xa anos traballando neso, traballando no Plan Galego de Primaria para a súa reforma, para unha primaria con máis recursos, con máis especialidades, con máis autonomía, con máis personal. En outros casos, todos eses puntos, tantos que están todos de acordo, pois nin siquiera se refiren á primaria, que é o centro e o eixe desta nosa moción. Son tiros ao aire. Tiros ao aire para que efectivamente, señor Llano, efectivamente recaia na Xunta, a ollos da cidadanía, a responsabilidade de levar a cabo as accións que non pode porque lle competen ao Estado. Tiros ao aire ideolóxicos para distraer a atención da súa negativa a apoiar unha medida que ofrece, como dicía antes, estabilidade a 106 profesionais e cobertura de 106 prazas vacantes de moi difícil ocupación. E tiros ao aire, en resumen, para protexer ao goberno de Pedro Sánchez e aos nacionalistas varios, de que se lles poña diante dos ollos as medidas que non están tomando e o traballo que non están facendo. Unha vez máis, a súa posición de abandeirados de falsos defensores da sanidade pública non fai máis que prexudicala. E prexudicar os nosos profesionais que queren quedar a traballar aquí con estabilidade e con boas condicións. E prexudicar a posibilidade de que se formen con todas as garantías os profesionais necesarios para cubrir as nosas demandas. E prexudicar, sobre todo, a centros de saúde de povos que teñen especiais dificultades para cubrir as súas vacantes, como ocorre concretamente co noso, o de Burela. Moitas gracias. Moi ben. A ver que se metería a culpa ao goberno. Que increíble isto. Xa, bueno, é unha moción nun concello que pode ter a súa repercusión de falar, pero, bueno, digamos un punto, digamos outro, a nosa capacidade de maniobra para resolver problemas da sanidade, teremos que presionar e insistir, e intentar facer o mellor posible. Ora, vir con unha idea, como veñen con toda claridade, de que a única solución pasa polo goberno e que nosotros non temos nada de culpa, nin fixamos nada malo, eso é increíblemente, digamos, moi pouco serio. Non? A ver se maduran algo, agora que vai haber movimento de banquillo, e a ver se repercute en alguma posibilidade en positivo, ainda que non sei eu. Pero é cousa seria esta. E aquí non se trata, non, é que tal, bueno, como fan e tal, o único que está repercutindo é que nosotros non podemos facer porque non nos deixan de lá. Ustedes teñen a responsabilidade total de que se xestione ben a sanidade pública aquí en Galicia. E non já saquen máis voltas. Remate así, botándolle culpa a quen queira, pero a responsabilidade é súa, únicamente. E ben vexo o que está pasando. Bueno, pois entón, vamos a proceder á votación. Entonces, parece ser, non? Que a primeira que... Eu pregunto que se vai a votar. Entendo que o que se aceptou é que dentro da emenda do Grupo Municipal Socialista se incluíran os puntos 2, 3 e 4 da emenda parcial, digamos, do Grupo Municipal do Grupo Nacionalista Galego. Entonces, a orden, imagino que era un pouco igual. Entonces, votarase a moción de sustitución, a mera totalidade presentada polo Grupo Municipal Socialista con eses tres puntos. Ben, pois logo, dito como dixo agora mesmo o señor secretario, pasamos a votar a moción con eses acordos de incorporar os tres puntos que viñan no bloque. Na emenda, no. Bueno, é que cuidado que a estas horas xa. A emenda de sustitución, vale? Entón, votos a favor da emenda proposta con ese acordo? Votos en contra? Ben. Pois pasamos ao seguinte, que é outra moción, neste caso presentada polo grupo do BNG, respecto a... É o da inflación é o seguinte, portanto, é o da RPT. Non, Mario, cando queira. Ben, grazas. Moi brevemente, moi sinxelo. O pasado mércores 30 de marzo houve unha xuntanza entre os representantes das diferentes forzas sindicais, son o CESIF, Comisión Obreiras e a CIGA, con representantes dos grupos da oposición neste concello, do PP e do BNG. Estes representantes sindicais expuxáronos a situación de estancamento que sofre a RPT desde fai uns meses. Simplemente que nos fixaron saber que querían que se convocase a mesa de negociación para negociar
unha solución para a RPT, e nós trasladamos directamente o que se nos dixo ali, e polo tanto xa leo acordo. Convocar a mesa de negociación do Concello de Burela para tentar desbloquear o proceso de evaluación e aprobación da regulación postos de traballo do Concello. Non hai moito máis. Pedironos que lle dixara que presentáramos unha moción ou que de alguma maneira de solicitáramos que convocara a mesa de negociación é o que facemos. Vostede sempre, eu creo que acertadamente tivo fama de moi botalante, pois utilizo, convoque os sindicatos, negocie, xa lle dixen en privado varias veces, convoque-os, se fale con eles, negocie, igual está máis dispostos de que vostede pensa a negociar e chegar a un acordo. Tamén lle dixen outro día, quede con eles e negocie, faiga un pouco o traballo. Moi ben, moitas gracias. Quere comentar algo, don Manuel? Sí, moitas gracias, señor alcalde. Antes de comentar este punto da orde do día, gustaríame, para non perder as formas, que sempre me chama a atención vostede, facer un comentario do punto anterior que fixo vostede. Eu creo que, sinceramente, moi desacertado. Vostede dixo que a señora Álvarez tiña moita xente que lle mandaba literatura. A señora Álvarez é capaz de buscar a información ela mesma, non necesita de ninguén. Non necesita de ninguén. Pasa que a señora Álvarez é sumamente educada, correcta, e para dicirlo a vostede, outros non o somos tanto. Somos máis directos. Pero non precisa de ninguén. Pasando ao punto da orde do día. Na reunión a que estivemos invitados por parte dos sindicatos, como dixo o señor Pillado, algo que agradecemos, conjuntamente con vostedes, xa lles trasladamos a todos os presentes que para o noso grupo municipal é de xustiza que a relación de postos de traballo do Concello de Burela, tantas veces anunciada polo alcalde Llano, lembremos que cando menos dende o ano 2015, saíra para diante. É moi curioso que o alcalde socialista do Concello de Burela, conjuntamente co resto de membros do grupo do goberno, algúns deles moi coñecedores do mundo sindical, non queiran sentarse a negociar cos traballadores do Concello. Lembremos, nin máis nin menos, que o Partido Socialista, autoerixido como o defensor dos traballadores e dos seus dereitos. Esta é unha proba máis desta falsidade da afirmación, que se empeñan en repetir dende as filas socialistas. Igual que non entendemos o feito de que un alcalde socialista, lembremos, non se quere sentar a falar nunha mesa de negociación cos traballadores do Concello. Tampouco entendemos o que se nos indicou nesa reunión. Como é posible que un alcalde que se teña por serio e responsable, tal e como dixo vostede en varias ocasións, pode levar unha oferta por punto de 20 euros e despois retirala da negociación. A única explicación posible é que presentara a oferta sen valorar as consecuencias de cara ao orzamento municipal. Neste caso, que tipo de patrón está á fronte deste barco? Que tipo de alcalde é vostede? Que tipo de goberno preside vostede? E a modo de comentario, señor Pillado, só a modo de comentario, outra cousa que non entendemos é que nos sorprendeu bastante, sinceramente, pero xa non só por vostede, é a inconcreción desta moción. Como é posible que non figure a quen se insta nesta moción? Na moción que traen vostedes despois figura claramente a quen se insta en todos os puntos. Como é posible, e por outra banda, extrañanos que non figure cando se ten que convocar esa mesa de negociación, xa que nos dixeron que urxía moito. Pero, neste sentido, estamos bastante sorprendidos, pero tal e como se nos trasladou nas conversas que mantivemos, os representantes sindicais estiveron de acordo co texto da mesma e nós respetamos dita postura. Moitas gracias, señor alcalde. Moi ben, moitas gracias. Para nada quixen insinuar ninguna cousa da señora Ana. Non, digo que traía, e a verdad, trae o seu tocho, trae o seu tocho. Eso digo que trae literatura e eu vexo a realidade. Non quixen dicir para nada, non moito menos, que non hai esa capacidade. Bueno, hombre, é que con tal de dicir a ver se pencelo aí alguna cousa. Bueno, vamos a ver, é certo que isto é cuestión de moita responsabilidade e seriedade. É certo que avanzamos moi ben e está perfectamente definida e clara o que é o organigrama de RPT. É certo que estuvemos tanteando a valoración por punto
sin chegar a nada definitivo. Aí non se dixo, no, isto é definitivo, no, ao contrario, dixose, isto pode subir ou pode baixar. É certo que aquí hai que ser responsables. Agora estamos nun momento crítico en todos os aspectos laborais, económicos, sociais, e hai que, por lo menos, intentar non pois fastidiar, por un lado, nin aos traballadores, nin ao Concello no futuro. Hai que ter esa intención clara de equilibrio, de buscar a mellor maneira posible. Vostedes reunironse cos sindicatos, eu tamén me reúno cos sindicatos. E xa lles dixen tamén, eles intentarán de alguma maneira forzar, que non teñen ninguna necesidade de forzar nada, porque en cuanto teñamos os datos económicos, vamos a convocar a mesa de negociación para falar de RPT e de outros temas, que tamén estamos co da estabilización laboral e todo isto, e vai ser traballar. Que ocorre? Que, por seriedade, xa lo dixen, é que temos que mirar como pode, que é o que pode suceder no aspecto do capítulo 1 do Concello de Burela, que tal como estaba, e o que se plantexaba, subía dun 40%, 39% e pico ao 55% ou 57%, eso non se pode, non se sujeta, non hai ninguén que asine esa cuestión, é imposible. Entón, temos que buscar a solución e a mellor solución. E iso vai a facer en breve, para a semana, o día 13, vamos ter unha reunión co profesional que está levando a cuestión de RPT para intentar mirar a ver como podemos, e tamén ca intervención e con todo isto, porque hai que saber en fixo e con seriedade que é o que se pode ofertar. Eu non podo convocarlos para dicir, bueno, vamos a tomar un café. No, hai que levar datos e hai que levar pois, unha proposta e mirar entre todos como se pode chegar a un acordo pois, bueno, que seña bon para as partes, tanto para o Concello como para os traballadores. E neso estamos. Non é nada se negou, realmente falo cos sindicalistas e con outra xente aquí do Concello e digo o que está pasando. E bueno, pois a convocatoria vai ser inminente. Primeiro vamos falar con Santos, lóxicamente, o día 13, e tamén ca intervención, e calculo que, bueno, se é posible xa este mes. O sea, eu non teño problema en convocarlos, pero claro, hai que levar algo en firme, non vamos na orden do día convocar porque sí. Non, hai que levar temas e negociarlos bueno, de alguma maneira, pues, polo que respecta, xa o saben eles tamén, pero polo que respecta a súa petición, dicirle que sí, que se vai a plantexar o antes posible da maior maneira posible, eso é. Non lle podo concretar unha data porque teño que agardar a ver que pasa o día 13. Pero sí que se fará, sí. Don Mario. Ben, con respecto ao comentario do señor Rocco, pois miren, si pudémonos equivocar na redacción do acordo, vostede tivo aí, cando, non, digo yo formalmente, cando seña así non ten máis que falar da modificación, modifícase, porque evidentemente aquí equivocámonos todos, senón o que este libre de culpa que tira a primeira perda, vamos a decir, non tivo máis que comunicalo, incluso si procede o secretario pode incluir na redacción do acordo final, pois instar ao Concello de Burela a convocar por seguir co mesmo punto. Entendo que, claro, que cando se trae unha moción sobre a mesa de negociación do Concello de Burela, se insta ao Concello de Burela a convocar. Pero, bueno, moitas veces non é correcto dar todo por feito, non? Pois, se vostede ten o señor alcalde, se ten a intención de convocar, pois, perfecto, aproba esa moción por unanimidade e que se convoque a reunión. E non hai moito máis que dicir. Sí, eu xa entendi tamén que insistaba o goberno, non? Bueno, se non comentamos nada, aprobamos, se queren por unanimidade de facer convocar o antes posible, sí. Bueno, pois pasamos logo a votamos. Votos a favor? Ben, pois entón xa está. A última moción é relativa ás actuacións que deben impulsar os gobernos galego e estatal para mitigar o impacto do medre da inflación na sociedade e economía galegas. Cando queira, don Mario, porque este é algo que... Ben, sí, intento ser o máis breve posible dentro do contido da moción. A moción relativa ás actuacións que deben impulsar os gobernos galego e estatal para mitigar o impacto do medre da inflación na sociedade e economías galegas. Non vou esplayarme moito en todos os datos económicos que se podrían dar, porque sabemos como está afectando a subida de precios xeralizada. É certo que a guerra non axuda, é certo que a situación de pandemia tamén agrava esa situación, pero iso ven de atrás. Queremos que os
Non porque seña o goberno da Xunta e o goberno do Estado, senón o señor do PP do PSOE, senón porque son os que ten as competencias, evidentemente. E por iso queremos que se deben tomar esta serie de medidas. E paso xa a ler as acordos, que son bastantes, intento ser o máis breve que poida. Punto número 1, demandar do Goberno Central a intervención inmediata do sector enerxético para controlar os prezos de electricidade e do gas, recortar os beneficios das eléctricas, impulsar unha tarifa eléctrica galega, medidas urxentes para a contención da crise da industria electrointensiva a través dunha tarifa estable que garanta os prezos máximos a medio prazo e a prohibición dos cortes das suministracións básicas de forma permanente. Demandar do Goberno Central a baixada selectiva do IBE dos alimentos básicos, os produtos do mar, da higiene personal femenina, o transporte público, a electricidade e o gas. Demandar do Goberno Central o incremento das pensións e dos salarios máis baixos ata o 60% do soldo medio actual. Demandar do Goberno Central e da Xunta de Galicia a reducción temporal das peaxes, dos impostos sobre hidrocarburos e de outros custos que afectan ao transporte, así como a rebaixa dos precios dos títulos de transporte público, tanto ferroviario como por estrada. Demandar do Goberno Central e da Xunta de Galicia a protección do sector agrogandeiro e marítimo pesqueiro, evitando a venda a perdas, impulsando a compra pública de pensos para garantir a suministración e impulsando axudas polo incremento dos custos de produción, seguramente enerxía e combustibles. Demandar do Goberno Central e da Xunta de Galicia a revisión impositiva para unha fiscalidade xusta e distributiva que compensa a perda de poder adquisitivo dos sectores máis vulnerables, contemplando no IRPF a inflación e revisando os principais impostos para que pague máis que a máis teña e se distribuya a riqueza. Demandar do Goberno Central a actualización do ingreso mínimo vital e da Xunta de Galiza a reforma da Lei 10/2013 do 27 de novembro de Inclusión Social de Galiza para que garantir a compatibilidade e complementariedade da renda de inclusión social de Galicia Risga co ingreso mínimo vital e a MIUV, así como axilizar e facilitar a súa tramitación. Demandar do Goberno Central a intervención pública no mercado da vivenda para facilitar o acceso á xente nova e as rendas máis baixas, poñendo a disposición da Xunta as 2.735 vivendas do Sareb para se empregaren como vivendas sociais. Demandar do Goberno Central a revisión á alza das bolsas e convocatorias extraordinarias para protexer o estudantado máis afectado. E, por último, punto número 10, demandar da Xunta de Galiza o compromiso de non reducir as partidas de igualdade dos seus orzamentos, incrementar a cuantía das axudas de violencia machista conforme ao IPC e aprobar sin máis dilación o plan de choque contra a pobreza das familias monoparentais cun orzamento e calendario específico de desenvolvemento. Sei que son moitas medidas, moitos acordos, pero claro, a situación eu creo que exixe todo tipo de medidas, porque era unha frase feita, é dicir que sairemos mellores desta. Non sei se sairemos mellores, pero corremos o risco de sair pagando sempre os mesmos. Eso é o que hai que evitar, non pagar sempre os mesmos. Moitas grazas. Moitas grazas, don Mario. Don Manuel. Moitas grazas, señor alcalde. Vamos a ver. Traenos vostede aquí unha moción que probablemente sexa moi ben intencionada, non o dubidamos, pero que consideramos, se nos permite, desde o noso punto de vista, pouco traballada, en algúns casos un pouco ambigua. De feito, dende o Grupo Municipal Popular estamos completamente de acordo na totalidade de algúns puntos, pero hai outros que, con total honestidade, nos parece falar por falar, xa que non se aporta ningún tipo de explicación de como facelo na súa proposta ou simplemente é que xa se están a levar a cabo. Por iso, xa lle adianto que tal cual trae esta moción aquí, nós non imos poder apoiala. Por exemplo, o Grupo Municipal Popular está totalmente de acordo cos puntos 2, 3, 8 e incluso 9. Non estamos de acordo coa terxiversación que se fai por parte da súa formación, por exemplo, no punto 4 relativo aos hidrocarburos. Explícome. Vostedes deberían de ser coñecedores de que, dende o ano 2019, o Estado procedeu a integrar este tipo de impositivo autonómico do imposto sobre hidrocarburos no tipo estatal especial, co obxecto de garantir a unidade de mercado no ámbito dos combustibles e carburantes, sen que dita medida supoña un menoscabo nos recursos das comunidades autónomas e todo iso dentro do marco normativo comunitario. Dividiu este tramo estatal en dous tipos, tipo xeral e tipo especial. Ambos os dous tipos son fixados polo Estado. Son iguais para todas as comunidades autónomas e estas non teñen competencias ao respecto. Vostedes deberían de saber que os ingresos que reciben as comunidades autónomas por este concepto son o 58% do tipo xeral e o 100% do tipo especial. Tamén deberían de saber que non existe unha maior recadación nos impostos especiais derivada da alza do prezo dos carburantes, posto que os impostos especiais calculanse en función dos litros consumidos e non do prezo. En todo caso, de ter impacto na recadación, funcionaría igual que o IBE, é dicir, os maiores ou menores ingresos non repercutirían nas comunidades autónomas ata o ano 2024.
ano no que se aboa a liquidación definitiva. Por lo tanto, neste momento, a maior recadación tributaria por IBE derivada da suba dos precios dos carburantes só está repercutindo no Executivo Central. Por lo tanto, con estes pequenos exemplos que lle acabo de mostrar, non podemos apoiar a moción tal e como a traen vostedes presentados aquí, xa que tratan de implicar a Xunta de Galicia en cuestións que ou non son da súa competencia a día de hoxe, ou ben son cuestións que non están maduradas por parte da súa formación para poder ofrecer unha resposta real e efectiva á problemática que vostedes pretenden trasladar aquí e que existe realmente. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, don Manuel. Bueno, a moción vai salir, eso seguro. O que nosotros, claro, eu sinceramente lo digo, non son paños quentes, son propostas como si fose única exclusivamente esta solución, as solucións que se proponen aquí, as que van a dar pé a acabar con a problemática que estamos agora padecendo e o que se vai vir posiblemente no mes de xuño ou xullo. Isto penso que hai que acometelo dunha maneira moito máis implicando a sociedade, hai que solucionarlo de outra maneira. Evidentemente non vai ser repercutindo única exclusivamente en algún punto de baixar impostos. Os impostos tamén hai que ter moito cuidado. Eu penso que se está desviando un pouco o tema co sistema económico que temos. Se está desviando un pouco o tema de que debe ser o Estado que debe de responder sobre o que está acontecendo baixando impostos. Pero que os impostos son moi necesarios, sobre todo pensando en que se fixo durante a pandemia, quen atendeu as necesidades de todo o mundo se non houbera cartos do Estado. Que pasaría? Quero dicir que os impostos, de alguma maneira, hai que defendelos no seu nivel, lóxicamente, ya a súa influencia que poden ter para solucionar outros problemas posteriores. Pero o problema gordo, agora, eu penso que estes serían puntos que eu podo estar de acordo, non? Pero realmente non é o que vai solucionar. O que vai solucionar vai ser outra cousa. Eu interviría, a mí que me gusta aquí é a intervención. Pois non está moi ben, a intervención. Pois ten que ser capaz, digo, os gobernos, tanto de aquí como de lá, como do outro lado, ser capaz de influir no que realmente está impoñendo os precios e as condicións. Porque é certo que ven da guerra, hai moitas cosas, pero antes da guerra estaban conversando moitos puntos para condicionar a economía e condicionar a cuestión social como está ocorrendo agora. Por tanto, eu penso que esta é unha cuestión seria e que debemos de pensar e analizar e facer a intervención a aquela xente que se está lucrando dunha maneira impresionante con respecto a isto. As enerxéticas, pero vamos a ver, é moi triste ir por Viveiró, por Muras, a ver a cantidad de eólicos que hai. É impresionante, están botando xente dali porque, claro, xa non queda sitio, estás por ali paseando, dache un asco rapidamente, ventílate. Non pode ser estas formas de ver a cuestión económica como pretexto de que hai que ir ás enerxías renovables e marcar e petar todo Galicia de eólicos ou de outras que se pretenden colocar por aí para que xente especule dunha maneira extraordinaria sobre esos resultados. Quen se beneficia de todo isto son 4. E son 4 que teñen máis cartos que algún PIB de algún Estado. É así. E esos son os que realmente había que intervir. Hai que intervir as enerxéticas, intervir a cuestión de carburante, intervir todo eso. Hai que ter esa capacidade. Igual que había que intervir pues, o precio dos alugueres, ou dos pisos, ou de todo, da alimentación. Pero isto é toda unha especulación extraordinaria. Aquí non sei como vamos a facer, pero evidentemente o que está pasando agora nos mercados e todo eso, vas a mercar algo, de un día para outro sube, hai unha explotación total. Eu penso que isto está moi ben, pero non é o que da cuestión. O que da cuestión é moito máis serio, e vai ser. E ten que ser a implicación social. E a intervención, por que non? Que hai que intervir, senón machácanos. E desestructuran, e van a romper o que é a arquitectura social que hai agora. Pero isto é moi serio. Nosotros podemos estar de acordo, pero eu tamén, sinceramente, non podemos dicir que rebaixen todos os impostos e o que gana os cartos non dicirle nada. Non. Aquí quen está ganando, porque as eléctricas, todo o mundo está vendo que están ganando, pero unha barbaridade, pero unha auténtica barbaridade. Eso alimenta a especulación, hai cousas tan gravísimas como o que se fai cas mascarillas, onde se ganaron os cartos, que eso é o que hai que limitar.
o que hai que limitar é que poda ocurrir e a xente teña esa tentación. Esta é unha cuestión dunha mellora social grande, un cambio radical de como plantexar o futuro. E non vai ser, precisamente, estes son paños quentes. Nosotros vámonos a abster, porque facendo os análisis de un pouco polo miúdo de cada unha das propostas, sí, pero eu penso que son boas propostas, pero non son nin suficientes, ou mellor, nin as que deben de sobresaír agora neste tema. Nosotros vámonos a abster. Así que, don Mario, se quere remate a faena, e xa pasamos a votación. Ben, se o Grupo Popular quere xustificar ou non apoiar a moción en que buscando cobra ou cando non cobra a Xunta de Galicia os impostos, ou que parte cobra ou que competencia ten, pois é unha forma de argumentalo, pero son 10 puntos nos que se abarcan todo tipo de medidas. Creo que, home, hai máis formas de argumentar, pero bueno, está na súa verdade de apoiar ou non, cada un. Nós humildemente traemos estas propostas, creemos que son as mellores, evidentemente seguramente fan falta moitas máis, porque a situación é moi grave. Con respecto á intervención, señor alcalde, eu recordo fai 8 anos, vou poñer 8 anos para dar un máis algo. Se alguén falaba de intervención ou de nacionalización fora de Alcoa ou fora de calquera outra cousa, diríanlle que era comunista, bolchevique, bolivariano como mínimo, a que era un lunático probablemente. Para logo, o BNG empezou a falar de intervención de Alcoa e conseguiuse un acordos unánimes no Parlamento de Galicia e no Congreso dos Deputados para que tanto a Xunta como, sobre todo, o Estado español procederá a intervención de Alcoa como solución para ela. Así que, a intervención, é certo que o comunismo sempre se relaciona coa miseria, a intervención sempre se relaciona coa miseria, pero logo, cando as cousas van mal dadas, o máis liberal é o que pide a intervención do Estado. É unha reflexión que comparto co que acaba de decir, pero claro, ten que ser de verdade, non vale firmar no Parlamento de Galicia e no Congreso dos Deputados e despois non cumprir, que é o que pasou con Alcoa. E evidentemente fala de que ao mellor non son suficientes as medidas, nós non temos unha variña máxica, non somos Merlín e familia. Nós, humildemente, dentro do BNG, deste grupo municipal do BNG, plantexamos estas medidas, ou que se inste ao Goberno Central e a Xunta a cumplir con estas medidas para intentar solucionar na medida do que se pode. Con respecto aos impostos, podo entender o que dixo, porque é certo, evidente, que non é o mesmo baixar según que impostos, porque o IBE pagámoslo todos, entón baixando o IBE desafógase bastante sobre todo as clasas populares. E o IRPF, por exemplo, xa é moito máis gradual. Hoxe, por exemplo, Feijóo pideu expresamente unha baixada do IRPF. É dicir, é a forma de baixar os impostos a quen máis ten. É así, é imposible de que quen máis ten sexa quen máis colabore. Por iso entendo o que quixo dicir cos impostos para medir as situacións extraordinarias nas que, sobre todo os impostos que afectan por igual a todos, que son iguales para todos, que pagamos sempre que vamos consumir, como nomeadamente o IVA ou outro tipo de impostos que hai, e baixándos favorecese moito a vida das persoas. Ainda que é certo que o Estado, a Xunta de Galicia matense con impostos, pero ten que haber un equilibrio, evidentemente, é o que se contempla no punto 6, non? Un pouco reequilibrar co IRPF no que se pode aplicar tasas impositivas progresivas. Ben, pois, entendemos o que dixeron, nós, seguimos pedindo o voto a favor, damos as gracias polo seu tempo e pola comprensión, como se suele decir, e nada, se queren procedemos a votar, se non hai nada máis que dicir. Bueno, pois logo procedemos a votación. Votos a favor? Manuel, quere falar? Hoxe vostede xa me negou un turno de palabra antes, non pasou nada, e agora quereme negar outro turno de palabra. Non pasa nada, se quere votar, votamos, non se preocupe. No, pero acaba de decir don Mario se tiñamos inconveniente ou non para votar. Se quere intervenir, interveña, non teño inconveniente ningún. Pero se non, vamos a votación. No, mira, simplemente un comentario en relación ao que dixo vostede primeiro e despois puntualizou o señor Pillado. A parte de favorecer a vida da xente, a baixada de impostos, que é certo, señor Llano, baixando impostos recádase máis, porque se flexibiliza e se reactiva o mercado. Se hai máis flexibilización, se hai máis reactivación, hai máis recadación.
E iso está sobradamente demostrado. Baixar impostos non é malo, é bo para o Estado, para as comunidades autónomas e para o Concello. Nós trouxemos a este pleno diversas propostas nese sentido que vostedes rexeitaron sistematicamente. Solamente iso, señor Llano. Gracias. Bueno, moitas gracias. Eu refírome a que hai que cobrarlles a quen realmente ten os cartos. Eso me refiro. Os impostos non se poden cortar, pero sí que hai que mirar a quen aplicarlos máis e aplicar menos. Eso é así. Bueno, pues logo vamos a proceder á votación. Que lle parece? Bueno, pues votos a favor da moción. Abstencións? En contra? Entón, que facemos? Vale, temos un empate. O que establece o ROF cando no caso dos empates é que se repetirá a votación e decidirá o voto de calidade do alcalde. Dado que imagino que se repetirá o sentido da votación, pues, deberíamos votar igual. O voto de calidade do alcalde non decide, porque esas ten. Entón, eu entendo que a moción non prospera, porque se ven as cuestións resolutivas, sempre ten que haber unha resolución, isto é unha moción, ten que ter a maioría e non ten, e, por tanto, non prosperaría. En todo caso, debería repetirse a votación. A mí dame igual, quer decir, non se repite o voto, entonces... Vale, entonces nada, queda... Coincide así, pero non tiña inconveniente ningún que saliera, non? Pensé que iba a salir. Pensé que se iban a estar. Si quere que pode cambiar o voto, si quere cambio, Sí, señor Pillado, é precisamente o que iba a dicir eu. Se quere pode cambiar o voto. Pois, se teño voto de calidade, a moción sale. Non. Se teño que aplicar porque, claro, eu digo que no fundamento eu prefería que se dixeran outras cousas. Non quero dicir que teña en contra das que se dicen aquí. Dice que me parece un pouco floxa na súa petición. A ver se me entende. Pero eu pensaba que, porque algo lle escutar ali, que pensei que iban a absterse. Entón, vai salir. Pero non, sale. Se teño que votar eu pola miña... A votación habría que repetirla, por lo tanto... Pois repetímola. Bueno, pois veña, votos a favor. En contra? Bueno, pois xa está. Abstencións? Abstencións. Vamos. Pois así, máis que nada, porque é unha cuestión que debe de ter en conta, eso é así. E tamén así nunca se dará tal caso, me parece. É raro. Bueno, pois xa pasamos ao seguinte punto que rogos e preguntas. Don Mario, breve. Non se preocupe que son 3 rogos. No barrio do Cinocho os veciños queixansenos de que os veciños de que o contenedor do lixo está moi lonxe de algunhas casas, polo que solicitan que se achega un pouco máis ao contenedor ás súas vivendas. Entendemos que son vías polas que hai pouco espazo, tendo en conta que ten que pasar o camión, pero o Concello debe buscar unha solución para os veciños. Tamén debe revisar outros barrios do Concello no que poden ter a mesma problemática, así que miren de buscar esa solución e que, pois, miren se tamén hai outras zonas, outros barrios onde pasa o mesmo, intenten consensuar cos veciños onde a colocación dos contenedores. Ben, agora o seguinte punto na roga é para referirnos á situación da estrada da avenida Arcadio Pardiñas no cruce, na altura do cruce do río. É o único tramo onde toda a avenida Arcadio Pardiñas que non ten prazas de aparcamento, polo tanto tampouco ten prazas de aparcamento para minusválidos, porque é imposible, para discapacitados, perdón. A normativa vixente exixe unha proporción de unha por cada 40 plazas de aparcadoira, evidente que se non hai plazas de aparcadoira non pode haber ninguna. En concreto, revisando tamén a ordenanza reguladora da accesibilidade do Concello de Burela, aprobado polo PSOE, no seu artigo 38.1, non menciona especificamente as farmacias, pero é certo que hai unha farmacia, xeraliza dicindo que lugares de especial concorrencia é de especial interese. Plantexamos que fan o posible por buscar unha solución, porque é o único lugar, e habendo unha farmacia que é máis negocios, creemos que sería positivo que cando menos houvese unha praza para discapacitados, e teñan en conta que hai máis cruces nese sentido, como poida ser no Campón ou para subir ao Barridal, aí hai aparcamento e non hai un doble carril para cruzar. Miren de como solucionar, nós facemos a proposta. Por último, o mercado semanal
non sei se veu nas últimas datas que no Concello de Ribadeo, visto que se relaxaron as medidas que imponía a Xunta con respecto ás de distancias en canto á colocación dos postos do mercado, se vai consultar aos afectados e buscar solucións. Nós, ao pasado venres, fixemos un reparto informativo acerca da manifestación que houve en Compostela sobre isto, precisamente o tema anterior da subida de prezos, e houve algúns dos postos que nos fixeron chegar as súas inquedanzas acerca da ubicación do mercado, visto que agora xa se relaxaron as medidas, que hai, podemos dicir que hai discrepancia acerca de onde debe estar o mercado. O que propoñemos é que consulten os afectados e busquen cal é a mellor solucións. Nós non temos claro que teña que volver para o lugar original, nin que teña que quedar onde está agora, pero o lógico é que o Concello consulte con todos os afectados e busque a mellor solución. Nós é o que os emprazamos, e nada máis. Moitas gracias. Vou ser o señor alcalde. Gracias, vou ser breve, que tarde. Voulle trasladar, ler rapidamente 3 rogos e unha pregunta que temos. En primer lugar, estes 3 rogos, que sería, bueno, sería bo que na intersección entre as rúas Leandro Cucurni e de Curros Enríquez se colocara un espello para controlar o tráfico que venden de Oporto. Sobre todo estamos falando por efectuar o xiro cara ao edificio de Capitanía Marítima vindo da zona das Casas Baratas, que non queremos que se chama, que, bueno, que esa calle que é Río Masno. Tamén nos indican que o paseo que hai cara a Areoura está sin rozar. Sería aconsellable que o Concello tomara cartas no asunto e que fixera o que se supón que ten que facer, que neste caso que claro que é manter limpo ese paseo, non? Último rogo, seguen a pedirnos que se tome algún tipo de medida que aumente a seguridade para os peatóns na baixada que hai dende a avenida de Cabe Pardiñas cara á rúa Cecho Mío Ferreiro. Unha pregunta só, que sería, bueno, queremos saber en que estado se atopa o convenio que famoso que se iba a asinar coa empresa Alcoa para a instalación da caseta medioambiental que está situada nos terreos municipais da Escola de Música. Se está asinado ou sigue en estudio ese dito convenio. Gracias, señor alcalde. Para moitas gracias para a súa brevedade, pero que a brevedade en todo, xa estamos ás 11. Ben, a cuestión do lixo, Toñi, xa apunte aí a cuestión, vale, para ver como está. Con respecto aos aparcadoiros das farmacias, vamos a ver. Resulta que cando se fixo o que se fixo, eliminouse unha plaza ali que había directamente, exclusivamente, casi, para un establecemento. Non había un carga-descarga que pudiera beneficiar o conxunto dos comercios que había ali, senón que había unha carga e descarga para un solo local. Bueno, a seguridade, todo o que se fixo ali, a condición dos semáforos, as interseccións que hai ali nesa zona, todo invitaba, ya se foi acordado e ben documentado e proposto por a cuestión de tráfico. Entonces, o que se fixo non se fixo por casualidade, fixose velando a seguridade e digolle unha cousa, que desde que se fixo eso, ganou a seguridade e encima todo o mundo está aparcando ben. Pode haber algún detalle, pero desde que se fixo así, antes había coches mirando para Foz, outros para Viveiro, agora están todos ben colocados, o que ganou seguridade. Non houve prácticamente ningún accidente desde que se cambiou. Claro, colocar nominativamente unha praza de carga ou descarga, eso é o que non debemos facer. Con respecto ao que vostede propón, ali na enfrente mesmo da banca hai unha carga-descarga e pódese colocar perfectamente ou atribuir ou favorecer que cruzando o semáforo poden ir á farmacia, poden ir ás tendas que hai ali, poden ir a tomar algo, etcétera, etcétera. O sea que aí mismo non se pode colocar porque a experiencia, xa como conductor, chegaba a ser moitas veces e había un risco grande porque había que cruzar para outro lado. É que, claro, hai cosas que se poden pedir e outras non. Senón, aparte que todas as farmacias, todos os locais poden vir e dicirme, eu tamén quero unha cuestión que me favorezca nominativamente para dar o meu negocio. Eso vai na planificación, e hai que ter todos os datos en conta. O mercado, nosotros podemos facer unha consulta cando teñamos unha alternativa. Claro, cando teñamos unha alternativa, diremos, mire, hai dúas alternativas, seguir onde están ou vir a este lado. En canto teñamos esa outra alternativa,
podemos facer a consulta. Pero se non temos unha alternativa, porque non hai ahora mesmo en Burela, non hai. Pode habela en pouco tempo, pode habela, xa lle lo digo. Pero agora mesmo non hai. Entón, cando teñamos as dúas alternativas, eu penso que vai caer de caixón, seguramente. Pero faremos a consulta. Agora non se pode facer porque non temos onde colocalos. Onde estaba antes non pode ir. Así que, de momento, siguen ali, pero eu penso que isto sí que se vai a solucionar ao longo do ano. Non? Con respecto ao PP, a Leandro Compurne, bueno, sí, un espello, eso Ramiro apunta para... o de rozar, eu penso que non se vai a tardar moito en comenzar. É verdade que agora empeza a brotar todo e notase moito. Eso é certo. Pero este ano non temos obradoiro de xardinería, que antes ainda nos botaban a man. Pero bueno, vai a comenzar inmediatamente. Xa se está facendo, pero anotalo todo. A seguridade ali, pois, bueno, vamos a miralo, porque ás veces, que sei, tamén depende moito da elegancia e a formación dos condutores. Pero, bueno, habrá que... Hai moitos casos así por Burela. Eu convenio con Alcoa, pasei unha copia a do Manuel no aspecto de como é a intención de configurar ese convenio. Hai unhas cuestións que estamos agarrando, de feito, eu falei no Perdouro, ainda non falei no Monte Castelo, tamén eu digo. No Perdouro, sí, porque tuve unha ocasión e falei para organizar visitas a ese laboratorio que hai aí, que é un laboratorio. Entón, cando se podan se acorden o tipo de visitas e que nas quere facer, vamos a convenialo, para poñelo no convenio que se asine con Alcoa. Non ten inconveniente ningún, xa me dixeron. E se ustedes, cando queiran vir de visita ou ben profesionais ou ben cos centros educativos, non van ter ningún problema. Eu penso que é moi interesante que vayan ver a lei os sensores, ou, bueno, todo o que hai dentro, que é de moito interés. Así que, cando teña iso, non teño un convite tamén, dicir, mire, está asinado este convenio desta, que lles pasa unha copia, sea a do Manuel. Bueno, por non habendo máis asuntos... A min gustaríame, neste caso, ben como grupo, ben como goberno municipal, facer un rogo, neste caso ao alcalde. Pleno tras pleno, se está dudando da honorabilidade e da honestidade deste grupo de goberno. Están facendo insinuacións así ao aire, como se houbera aquí algunha ilegalidade ou están facendo algunha ilegalidade. Sinceramente, pareceme que iso non é positivo para o funcionamento do Concello. E menos dunha persona que non é exemplo de nada. Unha persoa que exerceu de xuez de paz daquela maneira, unha persoa que tuvo un proceso de selección para un obradoiro e foi daquela maneira. Entón, claro, pareceme unha falta de respeto a todos dudar da nosa honorabilidade pleno tras pleno. Porque creo que calquera deste grupo de goberno, se hai algunha proba, algunha dúbida, pois o que hai que facer as cousas como hai que facelas. Pero non mire aquí a este pleno a duvidar da nosa honestidade pleno. Simplemente era para deixar constancia disso. Bueno, penso que a honorabilidade a razón, a capacidade de cada un de nós ten que amosarse aquí, amosarse. Hai que ser respetuosos, eu sempre intento ser respetuoso, ainda que ás veces se entenda mal, con todo o mundo. Pero é certo que hai que procurar ir e atallar, ir a aqueles puntos que realmente sirvan para solucionar problemas e non enzarzarnos en cuestións que non veñen ao caso. Así que, para todos, digo yo a todos, vamos a procurar dar o mellor de nosotros cada vez que teñamos que vir aquí. No, do Manuel, no, porque xa está ben. Tiña a súa... Foron todos os grupos, fixeron rogo. Non permite a contestación por alusións. Está manegando. No. Él dixo un robo que fixéramos algo. No robo, que igual que tuveron ustedes, se fixeron un robo, sabe perfecta. Fixeron un robo. Bueno, ahora xa como vexan. Vostedes retratanse vostedes sós. Non se preocupe, xa se... Bueno, por non habendo máis